Benfica coa bola presenta o 11 galego da xornada. 146. Benvidos e benvidas unha semana máis, un luns máis. Xa vexo por aí a Jatalime, miña nai, xa ven quecendo motores, ven aí xa co dedo na ferida. Menudo partido da banca en Miranda, alucinan cas decisións. E tamén dixo por aí Adri, opa, grazas a todos por acompañarnos un luns máis, por estar aquí en directo connosco neste 11 galego 146. Gañou o Depor, agora comentamos porque primeiro, por orde canónica, bueno, fica caola. Chicharro de Madialevo por toda a escadra. Unha pregunta, aínda estamos a tempo de meter o árbitro do Depor Mirandés no 11 da xornada? Cara sonriente. Antón Vieites, que tal, moi boas? Que siguen sen saltar as alertas, non? No, saltaron. Bueno, por lo menos escoitouse. Non sei se o sea, non saltou na pantalla, pero escoitouse. Madialevo puxo unha pregunta, ainda estamos a tempo de meter o árbitro do Depor Mirandés no 11 da xornada. Que tal, Antón? Como estás? Xa ves que a xente ven con ganas, Estou mellor que o árbitro do Depor Mirandés. Estou contento. Moi ben. Hoxe abrimos horario late show, que tanto nos gusta, polo tanto, sí. ben. Deses directos que empezan un día e a que rematan o día seguinte. Son maravillosos sempre. Esa vitória do Depor por 3-1 ante o Mirandés, que lle devolve o equipo coruñés a posto de ascenso directo. Marcou primeiro Carlos Fernández dende o punto de penalti, e no segundo tempo Vendaval, saído o vestiario, non sei que lles dixo Hidalgo, pero saíron do vestiario como auténticos avións. O primeiro de Mario Soriano, segundo dende o punto de penalti tras unha caída de alti na área de Jeremai, que foi quen asistiu tamén a Ensongovil, a Kilville, para marcalo terceiro. Ademais, Ferllo parou un penalti no desconto a prol do Mirandés. O que dicía Jatalim, o que dicía Madialevo, o partido no primeiro tempo está marcado, pois, por exemplo, por unha man, coido que bastante evidente, de Loureiro antes dun remate ao pau do Mirandés que non asubía o colexiado. Está marcado tamén por ese penalti que transforma Carlos Fernández, expulsión ou non expulsión de Ferllo, non sei a ti que che parece. Arquivo VAR, acabo de lelo en Twitter, di que como hai disputa de balón por parte do porteiro que non é cartón vermello, pero é unha xogada xusta como mínimo, e para min sí que me parece penalti o de Loureiro. Aínda así, creo que o Depor fixo un partido para levar os 3 puntos e para gañar polo civil ou polo criminal e volver a ascenso directo, Antón. Sí, a mí non me parece expulsión o penalti de Ferllo sobre Carlos Fernández, e que houve moitas cousas moi polémicas. Ese foi o tema, que non sei un partido dado para o colexiado, entón é difícil de xuzgar. Para mí Ferllo vai á disputa do balón, por tanto non é vermello. E despois creo que o Depor na segunda metade nese treito de partido, máis ou menos dentro 45 ou 75 aproximadamente, foi onde remontou o partido, onde marcou os 3 goles, onde mereceu máis, onde lle pasou por riba ao Mirandés. É un Depor que está en ascenso directo, segundo clasificado de novo. Estamos a golpe de 20 de abril. Levan 8 meses queréndose cargar Hidalgo. Bueno, creo que xa un poquinho menos, creo que xa topou algo máis de... Sabes que lle pasa a Hidalgo, e cada vez que sai do bus e fai como así, que volveu facerno hoxe tamén de novo aí en Riazor no recibimento, pois como que vai gañando un pouco as masas e convencendo tamén, como disti, porque é máis fácil convencer dende a vitoria e dende a posición de ascenso directo á primeira división. Di Jatalimo, penalti que lle fan a Alti. É certo que para min o xogador do Mirandés non se move, entón, se vai revisar o monitor, eu pensei que non ia dar o penalti, porque unha cousa é que ti o pites en directo e que non te chame o VAR, pero se te chama o VAR, eu non vexo movimento do xogador do Mirandés como para derrubar a Alti. Creo que Alti intenta recortar, o xogador do Mirandés está parado, choca contra el, non sei. Son decisións duvidosas que neste caso caeron a prol do Deportivo neste partido. Penalti por non moverse, di Madialevo. Vamos a ver. Pode ser. Vale. Sacamos a ristra e lista de partidos do Racing de Santander contra un futbolista menos. Quero dicir, aquí para estar arriba tamén as cousas que influen e a veces tens que ter todo de cara e outra vez vai ser todo de cruz. Por suposto, e non só no Depor, senón tamén o Mirandés está aí abaixo moitas veces porque tamén todo lle sae en contra. Hoxe tamén algunhas decisións arbitrais que eran polémicas e que caeron do lado do Depor en contra do Mirandés. Coido que xa está, coido que xa chegou o tema deportivo, gañou 2-1, 3-1 e está en ascenso directo. Así que agora toca, antes de falar cun protagonista, reparar na resaca de Antón. Ou Antón non ten resaca?
No, eu marchei cedo, aínda estaba no restaurante, a eso das 12 menos 20 de marchar de aí. Non me tomei nada, non quería nada, foi unha entrevista tras entrevista. Non serás ti abstemio, non? Tiven que dicir moitas veces que non, o cal me dá eu bastante reparo e pido perdón e o Gallá outro día pode decir que sí, pero pasei non grande nesa festa do Lalín, que regresa a terceira. 15 anos despois, 5.089 días ou algo así subían nas redes sociais. Efectivamente, sí señor. Ademais que o community manager descubrín onte que era o adestrador de porteiros, Jorge, coido que se chama, así que dende aquí tamén unha aperta para el, que tamén dende logo é parte deste ascenso do Lalín, que imos reparar nel, por suposto, cos mellores ovos do mundo, Antón. Home. Con el huevo de la abuela, os de Melide, que ademais Aguante. Ademais hai moita relación entre Lalín e el huevo de la abuela, Melide, Lalín, toda esa xente coñece moi ben os irmáns Casal, el huevo de la abuela, os mellores ovos do mundo. No Día, no Carrefour, tamén no cantón de Melide, en la huevería, onde podes ir tomar un café, mercar ovos, tamén pratos preparados con eses huevos de la abuela que son maravillosos, así que el huevo de la abuela patrocina o bazo da xornada. Non fai falta ser adiviño, evidentemente o ascenso do Lalín é o protagonismo para o bazo da xornada neste 11 galego 146, ademais un pouco personificado, Antón, na figura de Aarón Soto, que ao final pois é un canteirán, é un raparigo que sinte as cores do Lalín e que co seu gol nun partido tolo no Conco, pero absolutamente tolo, que vai 0-0 descanso, marca Martín López un golazo de falta que agora veremos, expulsado Dani Sampaio, de penalti marca o Messi da Costa Diego Estevez o 1-1 no 95, ten unha ocasión clarísima Alvarellos para marcar o 1-2 a prol do Lalín e darlle o ascenso para o porteiro do Dumbría, e na última, na derradeira, pois aparece Aarón Soto, metelle a testa e acaballe dando o ascenso ao Lalín. Creo que pouco máis que, non sei, é o resumo perfecto, non, a todo o que viviu o Lalín onte, Antón. Sí, a xente pois que me dicía algo así como estaba pa nós, cando estaba pa nós, porque o lóxico era evidentemente rematar cun empate ou incluso perdendo con Hugo García de porteiro despois de quedarte con de que che empate no 95, o lóxico non era gañar ese partido, pero cando está pa un equipo, cando está para que sexa onte como foi onte, pois pasan estas cousas. Efectivamente, non sei, danos un pouco de vibras de como estaba así a xente. Ti xa contache algún ascenso, o Eume contache moitos ascensos xa en Fica coa Bola e moitos na Radio Galega, por suposto, pero creo que este era un pouco diferente, non? Creo que tamén na vila ese sentimento, o que puxo tamén o community manager do Lalín, era o tempo de volver. Son 15 anos, 15 anos son moitos, e o Lalín é un histórico do fútbol galego. Cortizo xa merecía fútbol de terceira. Sí, que estivo na segunda B, que despois baixou ao Barro, que trocou a presidencia, nunhas imaxes inéditas, porque non vai sair aínda a luz, xa o veredes. Pois nada, Dani Méndez que decía algo así como que se alegraba moito polo seu irmán, porque cando ninguén quería estar neste club, que tiña unha presidencia, digamos, de fora, apostou por coller este club e agora está devolvendo a Lalín a terceira división, que é onde ten que estar o equipo do Cortizo. Entón foi especial, foi diferente, houve moita festa, había moita xente tamén, porque chegaron os futbolistas como a Praza de Igrexa, houve unha especie de correrrúas ata o restaurante con moita xente, moitos raparigos xunto aos seus futbolistas, e a verdade é que foi unha festa porque era tempo de volver. Dixo Adri, a publi mellorable para tal logro, perdón, dame toque estas cousas, noraboa o Lalín, fixenlle fotos contra o Zacande, cuidado aí. A nosa publi, dis, a del huevo de la abuela, estivo ben, non? Unha boa mención. Non nos critiques o traballo, Adri, por favor. Nos criticanos a nós, pero a publi que paga. Os ovos non. Jatalimos, playoffs míticos do Lalín no campo de erva natural, sí señor. Montei aí un pequeno... No, isa da pantalla. Ah, vale, a pantalla, bueno, eu suspendí a plástica, son un pouco chafalleiro, é o que nos leva acompañando todo o 11 galego, toda a tempada de 11 galego ovo da boa aí con el huevo de la abuela deslizándose abaixo cara dereita. Haberá que melloralo para o ano que ven, se seguen confiando en Fica coa Bola. El huevo de la abuela o mellor, por suposto, iso sempre. Grazas tamén por aí a xente que está ficando coa bola seguíndonos, non sei por que nos saltan as alertas. Dicía que montei aí un pouquiño. Bueno, como dicía Antón, imos reservar a maioría do material que grabou
para o xoves. Mércores xoves, en principio xoves, porque non creo que me dé a tempo antes, para montar un vídeo especial da festa do ascenso do Lalín, do regreso a terceira 15 anos despois, dende dentro. Pero hoxe, como Arón Soto tamén o protagonista do Bazo da xornada, pois temos unha pequena escolma, non? Son 2 minutiños e algo, o resumo do partido en TV.gal, con esas 3 accións decisivas, o gol de Martín López, Hugo García tentando parar o penalti a Diego Estevez, e o definitivo gol de Arón Soto, que vimos gracias a TV.gal. Algo de entrevistas tamén, Antón, e un pouco tamén do que vivimos na Radio Galega, porque ti ademais de gravalo para Fega Cobola, pois tamén esteveche traballando para o Galicia en Goles, así que deixámosvos co resumo deste ovazo, deste regreso do Lalín á terceira federación. Soto, cun futbolista menos, mete a testa, salta todo o banco do Lalín, pode valer un ascenso. Mira. Vai a falar o goleador, o heroe, Arón Soto, que tal vos? Moi boas. Que sentiches cando marcaches o gol? Eu senti unha tremenda ilusión. Ao final, estar aquí desde pre-benxamins é toda unha ilusión ascender ao club á terceira división. Ademais, un rapaz como a ti, que sinte como propio tamén. Eu sempre estuve aquí, sentín as cores desde pequeno. É un orgullo para mí marcar este gol. Desde pequeniños. Desde os 6 anos, oye. Desde 5 o 6 anos estamos detrás deles para todos os lados. Por Dios, como hoxe. Hoxe se culminamos. Ganamos, choramos, sempre fixemos as madres todo terreno. No salir aquí usted, solo digo una cosa. Que los hermanos Méndez, si no existiéramos, tendríais que inventarnos. Eso es verdad. Eso es verdad. Sin problema ninguno, la comida con Fico Coca-Cola, la pago. Sí, mesmo, foi o que lle pedín que por favor coller o equipo cando hubo que destituir a Roberto na jornada 6, porque pasa todo mal, xovense por todos os lados, vamos, de veinas críticas por todos os lados, pero bueno, eu sabía que era a persona que mellor conocía o equipo, sabía o potencial do equipo, sabía a calidade dos rapaces e non me equivoquei. E hoxe cando pito o árbitro final, quero me imaginar esa aperta Dani Méndez, David Méndez, presidente adestrador. Pois foi no campo, efectivamente, foi a frase que dixemos os dous foi por fin. Pois por fin ascendeu o Lalín, que ademais é que é un pouco iso, non? O que comentaba tamén o presi David Méndez na xornada 6, destituir a Roberto na xornada 6, poñer a teu irmán Dani Méndez, unha decisión que evidentemente pois levantou bastantes ampollas. O propio Roberto seguro que o primeiro, porque tiña toda a tempada aínda para reconducir o como lle estaba indo o Lalín, pero vamos, o tempo deulle a razón a David, deulle a razón a Dani, que ao final tamén na confección do cadro de xogadores pois ele estaba de director deportivo, e deulle a razón a moitos, porque a xeira de Dani Méndez só perdeu un partido, só unha derrota dende que colleu o equipo nesa xornada 7 ante o Vitoria, se non recordo mal. Foi espectacular, gañaron a Liga con moita solvencia, quedan aínda 4 xornadas na preferente, e xa é matemáticamente equipo de terceira, campeón da preferente o Lalín. E o de Arón Soto, tille bicha cara, Antón, un tipo emocionado, un tipo que leva toda a súa vida no Lalín, e que vamos, onte viviu a súa tarde-noite perfecta. Sí, bueno, polo momento, tamén un pouco pola épica do partido que dicíamos antes, que estabas con 10, cun dianteiro de porteiro, nun centro, nunha xogadellada, marcas o gol que marcas, un ascenso, de devolver ao Lalín 15 anos despois a terceira, con todos estes futbolistas que probablemente o núcleo xoven de rapaces que son de Lalín, que xogan no Lalín, probablemente non lembren ao Lalín na terceira. Por lo tanto, creo que é un momento espectacular e especial. E despois hai outro tema que sai no vídeo, que son as nais, que tamén claro. Nese vídeo do ascenso do Lalín, porque ademais nese vídeo das nais non só falan dos xogadores do Lalín, digamos, non? O sea, creo que o Lalín despois de ascender xa tiña clara cal tiña que ser a súa primeira fichaxe a vendeira tempada. No vídeo dos xoves a xente poderá saber a quen nos referimos. Non sei incluso se hai que meterlo no vídeo dos xoves ou guardalo para un futuro anúncio. Porque é un vídeo moi de anúncio. Estaría ben, Estaría moi guai. Sí, pero sí,
como lles vai tan ben coa súa xente, pois queren a súa xente, que volta a súa xente a xogar no Cortizo, pero sí, as nais, bueno, o que víamos no vídeo. Emocionadas tamén, lóxicamente, como para non. Así é. Algo máis que nos queras contar da festa? Algo máis que queras desvelar aí para que a xente quede Manugué, di Cristian Penela? Por Manugué non me viene nada. Ata aí podemos ler. A que hora marchache ti, máis ou menos? Quen tiña cara... 12:20. Cando ti marchaches ás 12:20, quen tiña cara de que ia Hai un ser... vídeo. De que ia ser o que máis tarde chegaba a casa? No, eso xa o dixo o adestrador Dani Méndez no propio autobús, segundo me contaron, en a entrevista que lle fixen, quen foi o quen ia ser o MVP da noite. Pero hai un futbolista dormido nunha cadeira do bar, que hai un vídeo deso, vale? Que se desperta a berros de MVP. Teño entendido tamén que o autobús tivo que parar nun momento da estrada de Umbría a Lalín, e non para ir ao baño, ou sí, pero non para o que pensamos. E nada, que vexades o vídeo porque é espectacular. Sí que é certo que estive un pouquiño tempo, que probablemente se estivera máis aínda sería mellor, pero está guai. Falan lendas do fútbol galego como Brais Emi, falan Cipi e Zape, Manu Vilariño e Eloi, Dani Méndez. Logo, é que foi espectacular, porque nun momento dinlle o micrófono a Brais Calvo, empezaron a falar, que se puxo a falar o alcalde e tiveron que vir a cortarnos. E despois, entre Xocas, Brais Vila, tamén colleron o micro, e son 7 minutos de vídeo, por lo tanto, vai ser un vídeo moi guai. Vai ser cine, ademais habrá que meterlle un chisquiño de literatura para darlle un pouco de contexto o que significa ter de novo o Lalín na terceira. Jatalín, o Lalín fai 15 anos militaba na cuarta categoría e ahora sube a quinta categoría do fútbol nacional, entonces non se pode dicir que regresa ao mesmo o que estaba fai 15 anos. Dumbría e Lalín pasaron por Negreira a saudar, non o creo. A ver, non se pode dicir... En certa maneira, non? É verdad que meteron unha segunda federación polo medio, pero bueno, que estás en terceiras, pódese dicir. Hai un escalón máis, un chanzo máis ata o fútbol profesional, pero é regresar a terceira, porque entre primeira, preferente e terceira non houbo, non engadiron categoría, por decirlo así. Onte o Presi en Galicia en Goles dicía que cando pior o pasou, porque ao final en preferente foron 3 anos, o primeiro en permanencia, o segundo fase de ascenso, este terceiro ascenso, onde peor o pasou o Lalín foi para sair da primeira futgal, da primeira regional. Así que creo que hai que darlle mérito que sí que é un regreso á terceira, ainda que haxa polo medio unha segunda federación. Ti que dis? Sí, eu non me poño... Non sei a palabra que quero utilizar. Quisquilloso. Quisquilloso, sí, non era quisquilloso, pero sí, ven a ser o mesmo. Ven a ser o mesmo, sí. Non sei se te estás decatando que estou facendo un pouco de tempo porque o seguinte prota foi a Riazor a ver o partido. Vale. No, ainda non está. Falamos. Claro, que estás co freno de man posto. ¿Quieres meter a sesión de guerra? Vale, como que ir. Aquí con este fondo ou queres No. Claro, é o que pasa cando vas a Riazor que lógicamente pois sí, os es que buscar tamén un sitio con boa cobertura para entrar. A ver como sai iso. A guerra veña día. Eu son moi maior, recordo la liga en segunda B, Condesa As Pontes. Mira, cuidado, onde está agora As Pontes, cuidado. E antes de baixar a segunda regional esta fin de semana. Efectivamente. Por certo, outro equipo que hai que mandarlle ánimo ademais das Pontes, o Barbadás, que esta fin de semana despois de caer na grela xa é matemáticamente equipo tamén da preferente, así que moito ánimo para toda a familia azul do Bárbadas. Dicía Madia Levo antes polo chat, por tocar un temiña máis antes de pasar tamén a deixar este bazo a xornada, que a Galiza Twitter Cup, segunda edición, 19 de xullo, vai ser, efectivamente, 18, o sea, venres, que onte dicían sábado, venres, non? Eu creo que é 18 de xullo, sí. Entón é venres, non sábado. O sábado 19 a final do Mundial, creo. Pois sí, sería pouco listo poñelo, non? Bueno, pois 18 de xullo en principio vai ser no Manolanxo Cortizo e pode haber un Anxo Tato contra Antón Vieites nese... Home, eu espero amañar o sorteo para que haxa un Anxo Tato contra Antón Vieites. Nun campo de terceira ref, efectivamente. Venres, bo día para a festa, o final. Aí está. Sí, señor. Outra das... Este vídeo creo que non che mandei, porque non che mandei os vídeos nos que fala o alcalde, porque non están ben de son, porque non teño o micro, non lle digo o micrófono ao alcalde para dicirlle, alcalde, fale o vostede do micrófono, sabes? Entón non están ben de son. Había certo rumor de que, bueno, podía ser que... Non é o día para falar desto, lógicamente, nin tampouco era día onte. Que a igual a directiva do Lalín non continuaba, tal, non sei que...
bueno, o alcalde pediu ao presidente que continuara, e despois os xogadores, pois, tamén a berros de Presi, creo que certo rumor que había, que supoño, gustaríame que sí, supoño que o convencerán. Malo será. De todas formas, é o que dis. Despois dunha, é como a miña pregunta a Brais Vila na Radio Galega. Con que ascenso quedas? Co do Estradense ou co do Lalín? A Brais Calvo, perdón. Lembrouno na entrevista que lle fixen eu, lembrouno. Bien, vaya faena me faz, como me podes facer isto, non sei que. Sí, porque lle dixen a Emi Carril que foi o goleador do Boiro, precisamente, imos a falar agora do Boiro, que lle meteu na Copa do Rei. Efectivamente. Sí, señor. Dixen Brais Vila quen lle dá a asistencia a Aaron Soto, que podemos volver a vela, é Brais Vila. A xogada que fai, recortando, poñendo a coa zurda, creo que é Brais Vila, senón, pero é unha animalada, O sexa, comandante xeral, e tamén, polo que vimos nos vídeos, era un pouco dos máis animados na festa, Brais Vila, Sí, bueno, tiñamos pasa unha cousa, que tiña o punto exacto para estar animado, porque había algún que se haya desfasado. Entón tiña o punto exacto para sí, de feito, Brais Vila que lle deu moita importancia, por exemplo, a tempada no día de onte no que expulsan a Sampaio, deu moita importancia, tanto él como Xocas, a tempada que fai Sampaio. Que eso nun día no que che expulsa, no que... Sí. Bueno, é verdade, hai outro tema que hai que tocar, o de Hugo García de porteiro. Hoxe cando preguntamos para que nos faltaba porteiro no 11 galego, moita xente dicía Hugo García. Ao final o de Hugo García ascende con un Deportivo Ourense 2 veces a terceira. A súa carreira é unha barbaridade, o sea, con paso polo Madrid, polo Valladolid, polo Depor, bueno, é unha auténtica animalada, pero na historia recente de Hugo García tamén é a conexión un pouco con Figa coa bola, porque grava o ascenso de preferente a terceira do Unión Deportivo Ourense, e Figa coa bola está agora na túa persoa tamén no ascenso do Lalín, no que ademais o García ten pois esa chiscadela, esa brincadeira, non, de que tivo que dar de porteiro no derradeiro partido, 36 anos e unha carreira dilatadísima, un auténtico fenómeno. Once U de Ourense, always U de Ourense, o García en Meis, aquel ascenso do Unión Deportivo Ourense, que clásico, que vidiazo aquel de Figa coa bola que abriu un pouco camiño. Este rapaz está chejando o parking, pero non dá chejado, Bueno, igual perdeu a cobertura baixando o parking, todo pode ser. Non hai presa. Non hai presa. Sobre Hugo García tamén lle preguntei a instancias, non? A instancias de Anxo Tato pregunteille, oye, lembra que cando estiven eu en medio dese ascenso do Deportivo Ourense, lembra yo Hugo García, tal, non sei que. Ademais de lembrarlo, tamén lle dixen, algunha vez ascenderá Hugo García como local? Por que? Ascenderon Atios tamén. É verdade. De feito, xa escoitaré esa resposta, pero deixou caer que, sí, pero os viaxes en bus de volta, cuidado. Que me corrixa Madia Levo, o do Atios, o ascenso do Unión Deportivo Ourense contra o Atios é co gol de falta ese, non? Un golazo de falta dende fora da área. Bueno, evidentemente, se non sería penalti. Vale, xa temos protagonista, así que creo que podemos deixar por aquí este ovazo da xornada merecidísimo pro Lalín. Parabéns a toda a familia rojinegra. Creo que foi empate a 0. Hugo García Lagoas, como prometiu na súa etapa do Depor Xuvenil, efectivamente. Hugo García Lagoas. Non, empataron a 0, pode ser. Que tamén o veredes no vídeo xoves. O venres hai festa en Lalín. Va a haber orquestra, supoño que na Praza de Igrexa ou por aí que pon o club. Estás convidado a ir, Anxo. Eu curro, pero bueno, estás convidado a ir, que o saibas. Que nos poñían aí, isto non está grabado, pero nos poñían aí suite con baño, desayuno continental ao día seguinte. Cuidado, Así que valora a petición. Valora a oferta. Valora a oferta. Sí, valora a oferta. E o sábado teñen cocido. E pola tarde creo que xogan, así que igual tamén fai falta un centrocampista no Lalín, así que chamen tamén. Sí, que fagan ficha. Grazas ao Lalín, grazas a toda a xente que estivo onte con Antón e que lle dedicou uns minutiños dentro da festa para que hoxe teña contido aquí maravilloso Figa coa bola, e os xoves quedades todos emplazados a ver esa festa do ascenso do Lalín de dentro. Hoxe Aaron Soto, protagonista do bazo da xornada con el gobo de la abuela neste 11 galego 146. Temos os ovos e agora pasamos ao Ximnasio Exalta Centro Deportivo na Avenida Lugo 6 baixo en Pontevedra, e xa vou ter que ir porrando da miña memoria esa dirección, porque xa lle queda nadiña o Exalta Halo. Onte
onte ou antonte, non sei exactamente cando, penduramos aí un vídeo do Exalta de Borja que grababa aí como está quedando o Exalta Halo por dentro. Xa non lle falta nada para abrir ese novo local, un local maravilloso no que poder seguir cumprindo todos os vosos obxectivos a nivel físico. O Exalta Centro Deportivo, o mellor ximnasio do mundo, patrocina o xogador Exalta da xornada. E o protagonista, Antón, do noso xogador Exalta da xornada é compostelán, con pasado na canteira do Depor, Berta Miranse Conxo. Chegou a debutar co Compos na segunda división B con 19 aniños e despois de 3 tempadas no Sigüeiro leva 2 xa en Barraña co Boiro na terceira federación. Esta fin de semana anotou un hat-trick, 3 dos 6 goles, a goleada da tempada na terceira, sen dúbida, 6-0 gañou o Boiro o Atlético Arteixo e Iago García marcou 3. Hola Iago, que tal? Moi boas noites. ¿Estáis? A ver, repite agora, a ver. ¿Me escuchas? Ahora sí, que tal? Moi boas. Ahí. ¿Qué tal? Buenas noches. A ver, que tal o Depor? Fainos aí análise, que ves de Riazor. Gustouche ou non? Bueno, un sabor agridulce. Tenía novo aí en el Mirandés, por eso fuimos a verlo. Fuimos unos cuantos amigos juntos y agridulce porque perdió Novoa, pero bueno, contento porque ganó el Depor. Que che parecen as accións polémicas que estivemos falando as antes, o da expulsión ou non de Ferllo? Xa que estamos aquí, fainos análise como se fora xornalista, joder, correspondente aí en Riazor. Para mí, muy justo todo. Tanto la expulsión como el penalti al Depor. Bueno, el penalti al Depor sí que me parece más claro, pero después el penalti que le pitan al Mirandés, con muy poquita cosa pita mucho. Podías falar con Hugo, ¿cómo estaba Hugo? Tivo que ser un día especial para él. No, acabó el partido, derrota, se metió al vestuario. No, aparte estábamos arriba, no había posibilidad. Bueno, pues ese foi o partido do Depor. Agora imos falar do Boiro, que tamén vai a fin de semana, vai a 6-0. Eso, a goleada da tempada do ano na terceira foi tremendo. La verdad que sí, la verdad que partido redondo. No, yo creo que nadie se esperaba ese partido, ya por la racha que tenía el Arteixo. Y que después que también veníamos, sí que es verdad que nosotros teníamos muchas ganas por la situación de romperles la racha. El año pasado había sido al revés, un resultado prácticamente parecido, o sea, 6-1, 1-6, y vamos con esas ganas de demostrarlo en casa. Sí, señor, foron os 4 goles de Adri Otero, de feito, non? O ano pasado, sí, xusto en... Sí, si no recuerdo mal, sí, que aparte justo la semana anterior pasó prácticamente lo mismo. Sí, señor, pues quitaste esa espiña, pero ben quitada, porque... a ver, a pregunta que tiña apuntada era se hubo algo de igualdade, porque cun 6-0, claro, reflicte que o Boiro foi moi superior. Non sei se hubo algún momento no partido no que Arteixo tivera tamén as súas opcións de meterse no partido. Yo creo que con el 2-0 sí que hay un par de acciones que Borja, ya conocido por todo el mundo, tapa muy bien. No sé si hay un córner también, que hay un poco barullo, pero bueno... Yo creo que empezamos muy bien, ya con el 2-0, ya te digo, las ocasiones de ellos, y empezamos muy bien el partido, y a diferencia de otros partidos que también hemos empezado muy bien, supimos meterla. Antón. Estaba, mellor dito, equipo perdendo moi pouco, pero tamén gañando algo menos que agora neste treito final. Canto influen as chegadas de Adri Castro, de Juanpa, desta xente veterana para manter a calma e saber que agora nestas xornadas pois é onde se decide todo? Mucho. Al final, ya es lo que tú dices, no solo aportan la calidad y el nivel que tienen ellos, sino que al final la experiencia y las palabras que te pueden decir, los consejos que te pueden dar, tanto entrenando como el día de partido, pues al final ayuda mucho. Es una experiencia, es un plus a mayores que a lo mejor al principio no contábamos por tener la plantilla muy joven, ahora sí, y nos da la verdad que bastante. Perdón, dale, Antón. No, ia decir que agora non é que... Vou decirte, tedes overbooking de gran estado de forma arriba, porque tives de marcar 3, Mario Coido que leva un mes espectacular, Juanma Blanco vai de gol ortopédico en gol ortopédico, Adri Castro, ten un vacile para ti, que non vou a desvelar de momento, pero creo que asiste bastante. Me lo acabo de encontrar, ya me lo dijo. Me lo encontré ahora en la salida de Riazor, ya me dijo que la pregunta iba por ese camino. Estades moitos coa frechiña.
Sí, a ver, después también de este partido, cosa buena es que marqué yo, marcó Adri, marcó Prol, Juanma, que también lleva lo que vosotros decís, unas jornadas marcando goles y todo suma. Al final sí que es verdad, Facu también, que esta jornada no pudo jugar porque está sancionado, increíble, Insua, todo, o sea, Víctor también, Landeira, llevan no sé cuántos goles también, o sea, estamos todos a un nivel, yo creo que muy bueno y intentando que dure para intentar este final de temporada hacerlo lo mejor posible. No, e xente tamén, onte falábamoslo na radio con José Tizón, ao final hai perfis tipo os que falabades agora, non? Juanpa, tipo Adri Otero, tipo Arampazos, xente moi experimentada, pero despois moitísima xente nova con unha fame por crecer tremenda. O sea, ti nese vestiario ata pareces dos maiores, por decirlo de algún xeito, que tes 24 se non me trabuco, pero hai bastantes máis novos que a ti. Bueno, sí, o sea, sí que los hay. Sí que es verdad que es un vestuario muy joven. Es un vestuario muy joven donde veteranos como tal, pues los hay contados, hay 2 o 3. Yo cuento veteranos a lo mejor Arán, Samu, y después pues por roles pues puedes contar también a Borja, a Juanma y alguno más, en Jami también por ahí, y bueno, Juanpa. Pero yo creo que de edad, la verdad que somos una plantilla muy joven y yo creo que es un plus porque tenemos mucho hambre también. Al final pocos vivimos un playoff, o nadie prácticamente, y tenemos pues ese hambre de decir a ver qué pasa este año, de intentar soñar con ello y a ver. Imos ler un pouco o chat. Cando anunciamos que íamos falar con Yaguito, que xa non é Yaguito, xa é Yago García, a verdad que moitos vaciles por Instagram, tamén algún polo chat, e dixo Rouco, este non era o que non lle apuntaba un balón. Está Rouco en el coche, lo tengo ahí esperando en el coche. Y está, no sé si escucháis de vez en cuando, pero está gritando. ¿Qué pasa? Me pidió antes que dijera que lo nombrara porque es jugador insignia de la Luaña. Entonces, que quiere que habléis un poquito de él también. Dice que el otro día marcó 4 y nadie le dijo nada. Ninguén lle deu bola, ¿no? Que claro. Mande vídeos, joder. Ten que avisar, claro, echamos a todo. Ten que avisar. Y ahí está gritando otra vez. Mira, pregunta Madia Levo así, moi directo. Métese o Boiro en playoff? Ojalá. Yo, si te digo la verdad, yo creo que sí. Al final, si no creo que sí, ¿para qué jugar las últimas 3 jornadas? Entonces yo creo que sí, apuesto por nosotros y vamos a intentarlo, a lucharlo hasta el final. Sé que ahora tenemos partidos muy difíciles porque vamos a Villagarcía, que se están jugando todo. Después Montañeros y acabamos en Somozas. O sea, yo creo que nadie querría terminar así con este calendario, pero bueno, yo creo que tampoco se quiere enfrentar nadie al Boiro. Non sei se vos doi a espalda, perdón Antón, xe che dou paso, non sei se vos doi a espalda do que fixo o meu compañeiro aquí, Antón Vieites, que vos meteu un poquinho de presión porque nos prognósticos meteu o Boiro, non sei se vos doi a espalda de cargar coa presión de Antón. No, pero eso es bueno, yo creo que es bueno, que nos tengan en cuenta. Es que creo que cando os metín en playoff estaban a 4 puntos ou así, sabes? Sí, xa están empatados co quinto posto. No, es que, claro, pero daros cuenta, al final estamos 5 equipos o en un abanico de ¿qué? De 2, 3 puntos. O sea, ganas un día, te pones de quinto, pierdes, empatas, pasas a la 8ª, 9ª posición. Está todo muy cerrado. Jugades todos contra todos, por así decirlo, por lo tanto. Sí. Yo creo que el único que no tiene así partidos contra gente de playoff, si no recuerdo mal, es el Arteixo, que es el que mejor encaminado lo tiene. Sí, pero vende chupar 6, ¿eh? Sí, está claro. Pero bueno, yo creo que es el que mejor encaminado lo tiene de momento. Bueno, a ver, dalle, perdón. No, sí, básicamente vou a sacar un... Xa que falaba desde o partido da semana que ven, Canteira Compos, partido na Lomba, dobre favor. Ojalá, ya no solo por el Compos, sino por mí. O sea, ojalá ganar y tener el playoff cerquita prácticamente y que los resultados nos acompañen. Y ojalá, la verdad. Bueno, non sei que vou facer o domingo de tarde, pero se marcas igual teño que pedir que saúdes a cámara ou algo, algo tens que facer. Xa pensarei, a ver se vou. A ver si me sale en el momento, que también hay que acordarse. Al final, si os dais cuenta, este año sí, metí estos 3 y feliz también vengo de marcar contra el Noia, pero había costado que entrase la pelotita. Gastache todas las celebraciones estas 2 semanas, claro. Bueno, si tengo que pensar alguna, pienso, no tengo problema. Si tengo que pensar...
Pois imos ver os goles, imos ver como celebrou tamén Iago García ese hat-trick. O mellor o primeiro, non? Falando tamén un pouco fora de micro, o mellor o primeiro, que defines moi ben ante a saída do porteiro. Moi bo pase tamén por riba, picadiña aí ás costas da defensa. Aí está la cuarta asistencia de Castro. Para que despois diga. Aí está, ese pase, a definición fixelle unha pequena repe. Esta era o 2-0, pode ser, nese momento? Sí, el primero lo marcó Juanma, este es el segundo, sí. Este, bueno, está ben cruzado, pero é algo máis doado tamén. De quen asistencia nese caso? De Prol, la verdad que fue un regalo, porque el zurdo metiéndose para adentro. Pero agasallo José Evia dixo, veña, que este rapaz ten que marcar un hat-trick para que lle entreviste fica coa bola. Yo creo que este día estaba para mí. Y punto, porque la jugada de antes, o sea, estaba con los gemelos arriba. Y se dio, o sea, estaba para mí. También el año pasado muchos de mis goles fueron así. Y la verdad que de esta me cayó y... Oportunismo hay que telo también, joder. No, sí, hay que buscarla. Hay que estar. Pero yo ya miraba el minuto y decía, qué pena, se me va, está cerquita, no... Se me va a ir, al final nada, me voy con 2, que está muy bien, pero bueno. Pero la verdad que estaba para mí. Balón Levache de Barraña, ¿no? No, este año de momento no. El año pasado metí un hat-trick y me lo dieron el día de entrenar. Pero este año de momento no. A ver se esta semana te sorprenden aí cun balón asinado, home. Dende aquí facemos forza para que así sexa. José Antonio me lo prometió. No sé cuándo me lo va a dar. Bueno. Me dijo que tenía su promesa de que me lo iba a dar. Si hay promesa. Sí, yo confío. Ya por el recuerdo, la firma de todos. Sí, lógicamente. Mais do chat, agora che deixo tamén Antón Rouco, preguntalle polo ritual prepartido para marcar. Yo no tengo ninguno. Yo sí que soy muy maniático. El otro día marqué contra el Noya, pues el domingo, el sábado haciendo la mochila, sí que empecé a preguntar dónde estaban los calzoncillos, los calcetines. Empecé a preguntar por todo lo que había usado, lo mismo. Y un poquito eso. Después nada, rituales no tengo nada. Ríos dixo, este vai ser o fenómeno que leve o Boiro a segunda federación. Catalín puxo, hai prima do Compos para ir a Lomba? Que yo sepa, no. Se hai que avisen, no. Se hai que avisen. Hombre, que avisen que el vestuario tiene que saberlo también, pero no, en principio, o sea, que yo sepa, no, yo creo que sabe que nos jugamos también algo, entonces no sé. Pero bueno, que ojalá, bienvenida sea. Tamén preguntou Adri, un top 3 de compañeiros que se molle. De este año. Sí. ¿Top 3 de qué? No, claro, es que ahora depende, claro, porque Adri Castro lleva 4 asistencias conmigo. 3 sin querer. O sea, 3 os cuento cómo fueron tiros suyos que el portero rechazó y eso son asistencias. Pero no sé, depende. A nivel te diría que Troll, sin lugar a dudas. Y después, pues no sé, te diría que Facu, que es mi competencia, por así decirlo. Hay momentos de la temporada, este partido por sanción no pudo jugar, pero estaba a nivel bestial, la verdad. Y yo que sé, Juanma también le da un plus al equipo. Y Adri ya desde que llegó se notó, es lo que vosotros decís, por cómo es y por la calidad que tiene. Ya decías antes que van a pasar también a marcar un hat-trick, no sé si sabes esa data exacta. Pues mira, me acuerdo porque tengo amigos que me preguntaban si iba a salir aquí, si me iban a decir, si no. Y fue la jornada justo entre semana. En abril goles 1000, podemos decir, ¿no? Vamos, que te fumamos a triple banda, ¿no? Fue la jornada entre semana y como lo hicisteis el lunes siguiente, pues nada. Quedé ahí un poquito en el olvido, pero sí, fue... No, la verdad que yo creo que mis últimos 3 años, voy a contar este ya, porque ya metí más goles que lo que llevamos de temporada. A final de temporada, estoy en cuanto a números, estoy mucho mejor, o sea, que al principio. Yo ojalá que no, y ahora me da rabia que entre y que no entraba antes. Recuerdo ocasiones que a lo mejor pues digo, joder. Pero bueno, bienvenidos sean ahora, no te digo que no. El que o ano pasado foi o 17 de abril, este ano 19 de abril. O ano que ven o 18 e xa pechamos o ciclo. Bueno, ojalá sea así todos los años.
Y si vienen antes, pues también. Yo los voy a recibir bien y si hay que pensar celebración, ya lo dije, yo... No. Dani Ramilo, que antes dixo que tiñades un gran míster que deixara moi bo recordo no Atios, como definirías a Mr. Tizón? A Mr. Tizón. ¿Cómo lo definiría? Lo definiría... Valiente con su idea, valiente con su plan. Quizá este año a lo mejor es pregunta a lo mejor a pillar porque no conté con muchos minutos, pero no, creo Meteu yo zasca, remató uno con zasca. No zasca ninguno, pero no, creo que es muy valiente, creo que tiene su idea y a mí lo que me gusta es que quiere que todo el mundo vaya con la suya, lo dijo el otro día en el vestuario, que todos teníamos que ir a una, que quedaba poco y que de aquí al final había que ir todos juntos, que nadie se tenía que bajar de este barco. Y yo creo que es algo muy importante tener en cuenta que es difícil transmitir. Mira, está pedindo Rouco polo chat que volva xa dunha vez ao coche, así que vou facer a última e logo lle das os vaciles de Instagram, vale, Antón? Que temos varios e deixamos que Rouco marche para casa xa que o está desexando. Vin o vídeo de celebración do vestiario e chamoume a atención porque cando todos, seguramente vos tamén, pero o que subiu onte Tania polo menos, dende aquí unha aperta a Tania que sempre nos axuda moitísimo e fai un traballo espectacular no Boiro, onde outros poñen reggaetón, poñen a morocha, onte no vestiario do Boiro estaba soando esa de Tell Me Why, que é como Tell me why, na, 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 na. ¿De dónde ven eso? O sea, es un poco viejuna, ¿no? ¿O no? Mira, yo si te digo la verdad, yo la cambiaba. Yo la cambiaba porque a mí se me ve en el vídeo que yo empiezo a saltar un poco. También tenía yo a mis sobrinos, entonces no los quería dejar solos, pero yo empiezo a saltar de la emoción, de un poco todo, pero yo... No. Yo llevo lo justito con inglés, pues si me pones una canción que por encima no conozco... E non, pero que non rompe tampouco. Claro, non só que non coñeza, senón que é pouco animosa para un vestiario que festexa unha vitoria. Bueno, pero yo he de decir que yo veo a la gente cantar y a mí me gustaría cantarla porque es como que la vives. En el momento va de menos a más, ¿no? No llega a romper en ningún momento, pero va de menos a más y lo acabas viviendo. Apagades luces e prendedes linternas, entón. E sacan os chisqueiros aí como nun concerto. Sí, señor. Antón, veña, dalle aí cos vaciles de Instagram. Rápidamente que hai bastantes. O Adri Castro eran as súas asistencias que xa contestache. Mario Constenla, preguntádelle por unha cena que me debe dunha aposta de goles do ano pasado. Quedé a uno. Le dije, mira, en enero tenía solo un gol, creo. El año pasado. Y le dije que iba a acabar con 10. Me dijo que no, le dije una cena. Quedé con 9. Pero bueno, yo la cena, le dije en verano de ir a la playa, de estar la tarde y después ir a cenar. Pero al final entre una cosa y otra, entre que está estudiando todo el día y que no para, no tiene tiempo para nada. O sea, que no se queje, que la tiene más que planteada. Jorge Quiruga, do 1 a 10, como estaban de vos os bocatas que levabas no bus do Depor? Los bocadillos y los tuppers. Y los macarrones eran increíbles. Yo me llevaba siempre el tupper, me acuerdo de macarrones y todo el mundo cogía. Porque llevaba un tupper enorme, todo el mundo cogía. Dicho también por aquí, Dani Nieto, dalle saúdos de Rodrigo. Joder. Ahora quiero saber quién es Rodrigo, macho. Hostia, me metes en un compromiso. Porque claro, el tema es ese, que quién es Rodrigo. Busca la rima. Vale. Mellor non te arrimes. Seguimos. Claro. Luis da Cuncha, non che deron pena Iker Castro e Pablo Martínez que foron compañeros teus no Depor? No, pena no, que están arriba. Están arriba y tienen el playoff a tiro. Pero no, la verdad que no. Antón Ague, ¿te has pensado volver a área técnica como adestrador? Sí, no sé cuándo, pero sí. O sea, ahora mismo estoy estudiando y con el fútbol, entonces del tiempo lo justo, pero sí que es algo que me gustó mucho. Outra moi boa, da mesma persoa. Ten máis noites que o camión da basura? Mentira. Paso palabra.
E polo Mentira, tanto, Álvaro Rodríguez que di gustanlle máis os cubatas que os goles tamén é mentira. Eso no, es totalmente mentira. Podéis buscarme. Mentira todo. Corta. Iván Rubio, tempada moi dura para él por seus problemas de saúde. Xa sei que non é unha pregunta. Problemas de saúde? Sí, a finales de noviembre empecé a tener un dolor ahí abdominal y al final fui varias veces al hospital, me mandaban para casa, se me complicó, tuve apendicitis complicada, estuve ingresado una semana y bueno, hasta pues finales de enero no pude prácticamente volver. Me acuerdo que volví contra el Somozas y no me esperaba volver tan pronto, pero bueno, me sentí bastante bien y después pues entré un poquito eso que me cortó todo un poco, el ritmo y todo, y después volver, ver que el equipo iba muy bien, porque al final en diciembre, enero se consigue una racha muy buena. Sí que es después no va tan bien la cosa y todo cuesta más, porque yo creo que cuanto mejor va la cosa todo en conjunto, más rodado va el volver y todo. Pero bueno, sí que me costó ahí un poquito. Sí que fueron semanas jodidas, 2 meses jodidillos, pero bueno, ahora contento. Ahora sabe mejor, como dijo Juanpa, ahora hay que aprovecharlo porque sabe mucho mejor esto. E a última termino. Mario Romero decídelle que moi ben os 3 goles, pero o adestramento non trouxo en todo ano ningún champú. Dile que eso es mentira y que si no lo consigo. Que él no tiene queja de champú. Sí que es verdad que tuve que comprar más que yo. Pero yo cuando me acuerdo compro y si no, malo será que alguien no se lo olvide. Y él ya lo guarda. E a última, se non ten nada máis por aí, Antón, é a clásica que ya facemos a todos os protas que pasan por aquí, que por coñeceros un chisquiño máis, dixeche que estabas estudando, que estudas, que che gustaría ser de maior, máis alá do fútbol, non sei, algo que lle poida interesar aí a xente de Fica coa Abuela, un hobby curioso. Yo estoy opositando para examinador de la DGT, es poco conocida. Sí. Es poco conocida, estoy estudiando eso y la verdad que es... Pues, ahora que puedo compaginar un poco el tema estudios fútbol, aprovecharlo, tener algo a la mano y después me gustaría, aparte de tener eso, crecer en algo, bien sea o de mi propiedad o invertir en algo. E do prezo do combustible, que opinas? Buah. É unha brincadeira que temos aquí en Fica. Va susto el combustible, va susto. Pero polo tanto, ti regulación vial 120 todo o camiño, verdad? Ou vas a pisarlle un pouco agora para casa 12 da noite? Hay que tener cuidado porque a partir de 90 el consumo se dispara y no estamos para gasto. Hay que tener cuidado. Un final perfecto para esta entrevista, sí, señor. Iago, que moitas grazas, que moitos parabéns por ese estrés. Oxalá cheguen máis, moi ledos de que me estean indo ben as cousas. A Tizón hai que dicirlle que che poña máis minutos, que xa ves que cumpres cando che pon. Así que nada, mellor das sortes para esa loita final polo playoff. E o dito, moitas grazas e moitos parabéns por ese hat-trick. Muchísimas gracias, un abrazo. Apertas. Gracias. Chao, gracias. Pois aí están os protas deste 11 galego 146. Aarón Soto por 2, protagonista do bazo da xornada con ese ascenso da Liga Terceira. Iago García, que a verdade que a foto hai que actualizala, igual é da tempada pasada, igual sí, pero bueno, foi a que nos mandaron por aí, así que Iago García, xogador exalta da xornada neste 11 galego 146. En Ormuz pasan barcos ou só pasan peixes. Está máis cara a peaxe da P9 que o estreito de... É máis fácil cruzar Ormuz que cruzar o Ulla para vir a Lomba. É máis fácil cruzar Ormuz que facer Ferrol Tui, A verdade que sí. Sí, a verdade que sí. A verdade que sí. Preguntamos por porteiros. Non vai ser Hugo García o porteiro deste 11 galego 146. Levaba dende 11.64 sen entrar a pasada semana e repite por segunda semana consecutiva. Non é outro que un madrileño que xa chairego, como dixo Antón a semana pasada. Alex Santomé, que pongo por rodous neste 11 galego 146-164. Iba, meu, xi, miña nai. Ainda quedan ata ese, porque venceu o Racing Vilalbés nun partido do Racing Vilalbés. A foto de Borja Míguez coa gorra é boísima, por certo, pero outro 0-1, 1-0, 0-1, 1-0, 0-1, 0-1, 1-0, o Racing Vilalbés que venceu no Salvador Otero ante o Celtic, Antón. Eu flipei onte, a semana pasada, cando falamos con el, mandou un audio en perfecto galego.
polo que acabas de dicir agora, que eu quedei, digo, este tipo non é de Fuenlabrada, é un bisóquer. Sí, bueno, pero xa leva aquí cantos anos. Sí, pero bueno. Hai que dicir, mira, aparte son os dous porteiros, tanto Ayuba Tib como Alex Santomé, dous gichos de fora que valoran, que respeitan e que falan a nosa lingua mellor que algún que naseu aquí. E non é ningún pavo. No. Non é ningún pavo. Victoria do Racing Vilalbés na illa. O Céltico ao final non se mete. Como dixo Antón, era literalmente imposible que se metera o Céltico. E a verdade que o ten complicado. E agora están de vacacións, a verdade. Levan 3 semanas palmando, 3 semanas de vacacións. terra de nadie, como di Chacho Gudet, que é terra de nadie, pois... bonita, a terra de ninguén é bonita, é bonita. Sí. Eso é verdade, dá unha tranquilidade. Dicía algo así Luis Carro, como cando posa os obxectivos ou tan grandes como era poder xogar nun playoff, a desilusión é maior, e lóxicamente non era o que se agardaba do Celtic nun principio, que fixe un temporadón, pero agora sí que estas 3 últimas semanas pois terra de ninguén. O gol de Pablo Trigo, outra vez Pablo Trigo, no minuto 3 de partido no Salvador Otero, e a partir de aí o certo é que o Celtic tivo oportunidades para empatar o encontro, pero que apareceu o Santomé. Esta é a mellor parada que fai en todo o partido, a Sobrido, despois do pase de Adri Rodríguez. É unha auténtica animalada, a man que saca abaixo tras bote, evita o gol de Sobrido no primeiro tempo. Despois o de sempre, moi seguro, en tiros dende fora, en centros laterais. Montamos aí un pequeno resumo das súas accións principais. Estas xa son no segunda metade. Tan claras como a de Sobrido non houbo, ou polo menos nos non as temos. Sei que hai unha de Anxo Llanos que non aparece neste vídeo que montamos no segundo tempo, que tamén é boa parada de Santomé, pero sen dúbida mellor é a de Sobrido, a que fai no primeiro tempo. Xa vedes que o Celtic ativo as súas opcións, esta sobre todo de Sobrido, pero que apareceu de novo o muro, Fuenlabreño, que xa é chairego, para poñelo por 2 e para a vitoria dos de Juan Rodríguez. Meteuse a néboa na illa, boa tempada igualmente, si o temporadón igualmente do Céltica de Luis Carro, que queda con 40 puntos na 13ª posición. O Racing Vilalbés queda cuarto a só 2 do Atlético Arteixo, 2 por riba dese empate na 5ª e 6ª posición entre Estradense e Boiro. Temos máis terceira, Antón, despois, entón case que... Sí, no, simplemente de aquí vou decir que que calor pasei en Ourense, que logo falaremos, e a xente con chaqueta na Illa da Arousa, unha cousa espectacular. Home, que o mare afecta, o mare suaviza en todos os sentidos, o carácter, o tempo e todo. Que bonito ver o mare. Por certo, que non o dixemos, é moi importante, o esquema deste 11 galego. O esquema 2-4-4 que é unha maravilla. Iago García, que xa o vedes aí, vai facer de lateral carrileiro, e cando vexades o lateral carrileiro esquerdo e de flipar tamén. É dicir, non tiñamos só hai 2 centrais e o resto pois van ter que poñer un mono de traballo para defender, porque aquí non vai defender ninguén. Eu pregunto de novo, como o xogador dos Ovos da Boa non veu a entrevista? Como non é que non vise. De que non lle pedimos entrevista. Claro, non a pedimos porque temos material de sobra. Entón grabou, canto? 45 minutos en total aí para editar. O que editamos son 23 de entrevistas, máis 8 ou 9 de festa. Se nos poñemos... Sí, bueno, máis la literatura que lle queres dar. Claro, máis a literatura que lle queramos dar. O sea, hai material de sobra do Lalín. Entón pensamos, meter outra entrevista hoxe de Aaron Soto é sobrecargar. Ademais, onte celebraron, hoxe igual non lle apetece pasar aquí media hora escoitando como lle vacilan. O mellor sí que lle apetecía, pedimos perdón a Aaron Soto, pero bueno, xa falou onte Antón con el, xa metimos as súas declaracións. Bueno, eu creo que xa era dabondo. E o xoves faremos ese vídeo inside da festa dende dentro do Lalín. Ourense calor, sería a primeira vez. Gaín Samu, saín de Vilagarcía en manga curta con máis de 20 graus e cheguei a illa e a menos de 15. Está me gustar que estamos abrindo unha sección de tempo, Sí. Rolda de temperaturas, como fai Rodrigo Pérez Pardo os domingos pola mañá. Madialevo, iso fai no Champi dende o bar, pero ninguén máis. Efectivamente. Que entrevista que era de Champi histórica. Jatalim, nunca hai material de sobra. Eu quería ver algún hoxe de resaca, contando chismes da festa e demais. As corredoiras, fica co meteo. Chisme da festa xa contei eu, que máis quere? No, e aparte valo ver os xoves, porque Antón grabou no inside, no momento no que están aínda no quecemento gradual das bebidas espirituais. Gano eu, nenos, 35 gradazos, dixo Adri, miña nai. Non conta. Cuidado. Pois Alex Santomé, que está na porta deste 11 galego, o outro central, un pouco tamén o premio a tempada, que era increíble, injusto que non entrara aínda. Como me alegro por esta victoria. En ningún 11 galego. Fito Rodríguez do Bergantiños, que aínda non entrara no 11 galego da xornada. Entón gañou o Bergan no requexón 1-2 ante o Oviedo Vetusta, con merecemento, ademais. Sí,
Se tío disi, porque eu librei o sábado non sei absolutamente nada. Se tío disi. Pois sí, polo que contou tamén Rodri na radio, foi un partido dominado polo equipo de Simón Lamas, que ainda así co gol de Gil pois sufriu un chisquiño final, ou polo menos meteronlle medo no corpo, pero mereceu gañar o Bergan. E o que dicíamos, non? Pois Fito Rodríguez, coido que son 7 goles xa, moitos penaltis, moitos en momentos decisivos, un raparigo que ten, bueno, pinta de que vai ter moita moza este verán, moitos equipos que van andar detrás de Fito Rodríguez porque está facendo un temporadón espectacular no Bergantiños, a súa tempada máis goleadora. E como premio tamén un pouco, non? Esta aparición no 11 galego despois de tantas xornadas nas que podería ter entrado algún gol tamén dende fora espectacular, no El Mántico, por exemplo, pasa que o equipo acabou perdendo. E o Bergantiños, que xa comentamos, coido que foi a semana pasada, que Simón estaba un pouco nese momento de pa onde mirar. Pois no, a semana pasada estaba mirando, a semana pasada era un drama, agora é bon momento. Sí, pero está a distancia é a merma. Sí, agora sí, pero que a semana pasada era 42, a semana pasada era Bergan 42, Rayo Cantabria 42, Langreo 42, Astorga 40, Sarriana 40, o sea, a semana pasada era un drama. Claro, era un drama, pero por iso dicía que él falaba de que non quería volver a escoitar falar de mirar para arriba, ni mirar para baixo, ni mirar para ningún lado, que tiñan que gañar o partido que lle tocase, punto, porque durante moita, nesa primeira volta do Bergan falouse moito do playoff, e bueno, esta vitoria era había que gañar no Requexón, además o Oviedo Vetusta que leva un mes que bueno, que daquela maneira unha vez que xa perdeu o ascenso co Fabril, o ascenso directo, e había que gañar sí ou sí, e o partido de Fito que ademais marcou un gol. Ourense tin trae un gado sonte, que espectáculo Bergan, dixo Dani Ramilo mirando a estrada Vilagarcía Carballo. Algo máis da segunda federación, a derrota da Sarriana é durísima, tamén non só para Sarriana, senón para os intereses da nosa terceira contra o Marino de Luanco, ademais na Ribela nunha batalla clave pola permanencia, queda con 40 puntos aún dese play-out. Coruxo que lle gañou o Rayo Cantabria, que era o equipo máis en forma da segunda volta, senón me trabuco, e gañou con solvencia con 2 goles de Xavi Sola, que xa vos anticipo que fomos inxustos e non vai entrar neste 11 galego. Vitoria no Deportivo Ourense, que despois comentamos, e o Fabril que saiu a competir, que parecía que co ascenso pois podía estar algún como pretendía que estivese hoxe Arón Soto aquí en Fica coa bola Jatalín, pero non, gañou no El Mántico por 0-1. Fixe un favor importante o Fabril, a Unión Deportiva Ourense, ao Coruxo, para que o Salamanca este con 47. E nada, do Bergan que nunha tempada difícil, porque era espectacular a primeira volta, saen Marru e la Xebre porque pagan as súas cláusulas de rescisión, logo que si, en un día con baixas, porque a baixa de Keko Evia, que estaba a ser o mellor na segunda volta, dando un paso diante espectacular, o sea, de Keko Evia non, perdón, de Coque Saiz, foi baixa. Tampouco xogou Darío Germil. Aparece Pedro Ramos e marca tamén Fito, por tanto, era un partido que tiña que gañar o Bergan sí ou sí, moi importante, agora con 45 puntos, a 6 puntos para o final, porque quedan 2 xornadas, respira sobre todo porque visita o Sámano na última xornada, así que veremos que acontece domingo 12 da mañá, xa en horario unificado, Bergantiños Unión Deportiva Ourense. Cuidado, que partido. Por certo, sobre o El Mántico, esa vitoria do Fabril 0-1 ante o Salamanca CFUDS, que vais en siglas. Houbo de novo ese cántico que se está poñendo de moda outra vez, de musulmán o que non vote, o colexiado volveu a activar o protocolo racista, así que un día máis, non por ser pesados dicindo unha vez máis hai que ao revés, non somos pesados por dicilo un día máis cando segue acontecendo. Vaya país que se nos está quedando. Que te esperas dunha xente que entrou aquí a pedirnos que faláramos en español? É verdad, toda razón, pero bueno, lamentable. Polos campos ese berro coido que era dipanda. E tiraron pedras, é verdad, no Deportivo Ourense fixo ya bonita tamén ali, que non xogaron no El Mántico, xogaron no campo segunda xornada de Liga, nas pistas. 18 pavos cobraron esas entradas, bueno, en fin. Lateral esquerdo, carleiro esquerdo, extremo esquerdo, un caso moi similar a Fito Rodríguez, unha persoa que quizás esta xornada non fixo o mellor partido da súa vida, pero ao final marca o gol da vitoria e levaba moitas semanas merecendo unha aparición, un pouquiño de bola aquí en Fica coa bola no 11 galego da xornada, que non é outro que Alex Rey do Arousa, vitoria en Calavagueiros, para meterlle tamén presión o Compostela, aproveitando o Arousa o picazo do Compos, o empate en San Lázaro no Vero Boquete ante o Montañeros para volver a estar empatados a puntos no máis alto. Iso sí, o Compos líder pola diferencia de goles gañou o equipo de Gonza co gol de Alex Rey.
Que dixen? Diferencia de goles. Bueno, non é o mesmo. No, porque o Galabrás particular, que ten o Compos que venceu co Arousa os 2 partidos, non é o mesmo que a diferencia de goles, que eso enténdese como a diferencia de goles xeral entre goles a favor e goles en contra. Aclarado entón, en Calabagueiros gañou o equipo de Gonza Fernández e temos capturas do gol, podedelo ver nos compañeros do En Xogo, outro centro de Carlos Torrado, que a nivel estatístico está facendo un temporadón, tamén a nivel futbolístico, pero ao final moitos deses envíos acaban en gol, e incluso se non os marca el, xa entrou en algún 11 por asistir ou por marcar. Carameliño que lle pon e coa testa, que non é do máis habitual, papa aí o central do Barrico e acaba chegando Alex Rey para marcar o gol partita, que diría un grande como Emilio González, e darlle os 3 puntos importantísimos ao equipo de Gonza Fernández nesa pelexa polo ascenso directo, que como dicíamos, pois está con 61 puntos ambos. Non sei como ves, antes fora de, o sea, por privado, Jatalí me escribiunos, en este caso a ti, e dixo que hai non tanto, dixeras que o Compos ia chegar a este partido contra o Montañeiros celebrando o ascenso. Sí. Efectivamente. Pois non é así, todo o contrario. Pero como tamén dixen que o Arousa ia competir a Liga ata a final. Ah, claro, onde dixen digo Diego, e se non Alex Rey, claro. Correcto. Polo tanto, quédanse 3 xornadas de auténtico infarto, porque eu, perdón, non vexo aos 3 equipos gañando os 3. Eu escribo, pero ninguén responde. Non, bueno, hoxe igual non respondín, é verdad. Hoxe igual non respondín, pido perdón. Pero ler Lino. Polo menos Lino, que outro nin iso. Sí, perdón. Tive un día complicado. Non vexo os 3 equipos gañando os 3, porque Somozas Compos, creo que gaña Compos. Compostela Estradense é o partido que teño dúbidas. E Viveiro Compostela. E por parte da Arousa Boiro, creo que non gaña Arousa. Cambados Arousa e Arousa Céltiga. É certo que tivera que dicir algo, creo que os dous fan 6 ou 7 de 9. En ese punto vai a estar a Liga e o ascenso. Cuidado, Cuidado. Onte pregunteille eu. Preguntábamoslle no Galicia en Goles a Manolo Avalo. Última xornada, Céltiga Arousa. O Céltiga non se vai xogar nada xa. Ixo xa, pero a rivalidade vai máis alá de dos veciños, quero dicir, se aparte algo habrá, non, de interés, quero dicir, igual que lle preguntábamos aquí a Iago García se hai algo do Compos para que lle gañen o Arousa como unha recompensa por gañar, que iso non é ilegal, ata onde eu sei, o mellor estou metendo nunha poza, pois o mesmo pro tema que estamos falando, o mesmo pro Céltiga. De falar de arrastres a falar de arrastro. No, pero por gañar, en teoría, unha recompensa por gañar, unha motivación extra. A ver, non o sei. Eu invito a cenar. Ti sí, pero por xareiro. Case mellor falar da guerra, tes razón, Mayaleu. As corredoiras, Arousa triple derbi na Ría, as últimas 3 xornadas, cuidado. O Cambados tamén, é que a derrota desta fin de semana, ese Cambados 0 Noia 3, Cuidado porque ademais gañou o Silva e o Cambados pode chegar moi tocado a esa penúltima xornada dependendo tamén do que pase esta fin de semana, así que cuidado. O único que o Cambados ten un Golabrás a favor, pero que o Silva reciba Noia, pero claro, o Noia vende gañar 0-3 a outro rival que se está xogando a vida, sin sentido. Empezamos falando de Maletín, sacamos falando do pai de Brais Méndez. Eu creo que é ilegal, ainda que sexan cartos. Bueno, hoxe subemos quen era M. Rajoy, non? Sacou Radio Televisión Española, que subemos quen era, non? Bueno. O veciño o que elixe o alcalde. No Salnés é legal, dixo Modialego. Sí, no Salvador Otero é legal, porque senón non volve, non cruza la ponte, xa que o digo. Non volves da illa. Veremos que acontece. Moi ben, gustoume, a min gustoume, pero tamén che digo, co que tardaron en sacar a dúas. Sí. Pois agora para sacar a 3. Claro. Sabes, é verdad, isto non o comentamos en directo. Sabes quen a filla vai ter a comunión feita na 3. Sabes quen sae? Non o sabes, ou si o sabes. Quen sae de extra en Clanes 2? No. Un xogador da Preferente Sur. No. Que leva unha xeira na segunda volta espectacular e que está terceiro clasificado, ou cuarto, e que empatou esta finde. Sae Marquitos Prado do Portonovo, sae de extra en Clanes 2. Pois non me espectacular. Tamén eu coas caras, pero non me decateiro.
O Cambado se estivese miñanco salvábase fixo, pode ser. Remontaba seguro. No Salnés é legal. Eu creo que ilegal ainda que xean cartos por gañar, non o sei. Entón calo a boca e xa veremos que acontece nestas 3 xornadas vibrantes que quedan da terceira. Imos co centro do campo, toca a Antón falar como aspas na batea, porque volve a un 11 galego un peloteiro de habilidade ficaboleira como é Manu Núñez, que ademais hai que darlle los parabéns, Antón, porque o mellor eu creo que se pode contar, non? Ou non? O qué? Non se pode contar? O qué? Escribo por WhatsApp. No. Vale, mentres gañou a Unión Deportiva Ourense 3-1 ante o Lealtad, Antón. Sí, venceu cómodamente. O certo é que no minuto 3 Oye, con 27... eres un sinvergoña, porque está apuntado no chat. O sea, no guión. Se está apuntando eu, espérate que miro é a primeira frase do guión, o sea, que non vivo guión, non vivo guión. Pois non o sabía, No. No. Bueno, dalle, venga. Colleu o balón para facer o aceno? Non o sei, ti estabas no campo, amigo, ti saberás. Pero eu estou pendente de gravar a min na celebración de sí, xa vi. Onte, Antón, quería que metéramos gol ou non? Sí, claro. Vamos, é que se non o metían baixaba a marcar. Onte había que vencer por 1-0 ainda que fora. Eso, que no minuto 3 en medio de partido a Unión Deportiva Ourense vencía xa 2-0 cos goles de Migui e de Manu Núñez, e despois recurtaba diferenzas do punto de penalti o Lealtad e volvía a aparecer Manu Núñez nunha gran xogada de Simón Luca para facer o 3-1. Para min foi dos mellores a semana pasada en Riazor, que tivo a oportunidade máis clara dos Dragóns, e onte con 2 goles en un bo partido recuperando a titularidade en un momento decisivo da tempada no que estamos. Creo que merece dabondo esta aparición neste 11 galego 146 o coruñés Manu Núñez. Pouco máis. Eu vou non dicir, se despois metínme nun lío, pois dende aquí perdón, pero eu creo que vai ser pai, así que dende aquí noraboa e parabéns. E xa está. É curioso porque me preguntou cando estábamos hablando para facer a entrevista en directo no Galicia en Goles, resultados, non só da segunda federación, senón e os Somozas como vai, eu é a 7, non teño ni idea, tal, non sei que, pero non me dixo que ia ser pai. Bueno, pues... Igual acabo de meter en un lío porque igual agora pensa que o fútbol vai antes que o tema. Que o familiar, ¿no? Claro, bueno, se vai ser pai parabéns, se non, pois vai a gambada que me meteron a min pola mañá. Tremenda. Meteu 3 goles, efectivamente. Meteu 2 no campo e un fora. E moi ledos de que regrese un 11 galego. E Antón grabou un pouco. Moi guapo, quedou guapo, porque ademais metinlle aí unha edición e hai xente que fai cousas diferentes. Entón un pouco como foi a celebración, ese camiño dos xogadores da Unión Deportiva Ourense despois de estar terceiros, equipo revelación sen dúbida da segunda federación, sendo un recén ascendido neste grupo primeiro. Un pouco a celebración dos xogadores da Unión Deportiva Ourense no túnel de vestiarios. Bases inéditas. ¡Vamos! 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 Champino me tirou o móvil de milagre. Pois aí está. Un golpe no brazo dereito que digo... Sí, a ver, non pude gravar a todos porque xusto teño que agradecer a Manu Núñez, eu tiña presa porque tiña que ir para a liga a cubrir o ascenso moi rápido, entón frenouse xa de primeiras cando habitualmente agardo que se duchen e tal e que celebren, e non pude gravar a todos. Por exemplo, Migui pasou e non estaba grabando, e fixo un xesto, eu, hostia que non estou grabando. Bueno, nada, que en 2 semanas gañen no Couto, que este eu, que se metan en playoff e a facer outro vídeo así. A Unión Deportiva Ourense terceiro, un ano xusto despois do ascenso a segunda federación na grela, que tamén lembraba hoxe o Pablo Verdeal, o community manager, un deles, na conta de Instagram e de Twitter da Unión Deportiva Ourense. Bueno, o día de Peñas, non? Sí, o día de Peñas e o debut do outro canteirán na segunda federación, que tamén que sai no vídeo tamén, que... Está guapo, sí, que recurras claro, nas cámaras de Fica coa bola dicirlle, oye, que este raparigo debutou na segunda federación. Eso a mí é o que máis me gustou do vídeo, xunto con un referente para min que é Polvo eso con
Ese está guapísimo. Sí. Sí, a verdade que está moi guai. É que non me deu tempo, como por exemplo hai 2 semanas sí que o día da Segoviana puiden baixar a onde están os xogadores indo a festexar coa xente, onte non me deu tempo. Entón, bueno, xa directamente fomos aos vestiarios e non puiden facer reel, porque tamén cando estaba grabando unha narración dun gol, aparte de equivocarme no xogador que marca gol, caeuse o móvil e un vídeo lamentable. Sí, porque dixeche que marcara Josef, non? Sí. Claro, e despois na entrevista sí. con Manu volvecho a dicir sí, bueno, xa, non che está gustando que xa che cambiou a cara. No, sí, básicamente era que se marcaba. Agora os que marcan teñen que celebrar con Héctor Otero. Entón bailou Josep tamén, non? E queda Manu así. No, bailou Migui. Sí, claro, Migui. Claro. É que dixe. O peor é que che quedara super ben a narración. O día que non está Rufo aparece Josep. Bueno, pues resulta que foi Migui, veña, é o que hai, cousas do directo. Así que fondo vermello, por favor, non subides o primeiro gol. Se subides o de radio, o primeiro non. Son moitos kilómetros para Antón. Por certo, antes puxo Osquitar. Antón ten boa cara, non debeu quedar ata moi tarde onte en la link que ali algún aínda non chegou a casa. Isto pode contar, eu estaba pendente. Instagram deixa poñer 5 colaboradores nos Reels, 5. Entón, digo, joder, que estrano, 7 da tarde, que xocas, non aceptase para colaborar no Reel. Entón, medime no seu Instagram a ver se había subido algunha historia durante o día. E a última fora a 6 da mañá. E digo, será que aínda non despertou? Pasa como media hora, acepta a colaboración e digo, bos días. Bos días, xocas. Bos días. Capitán dentro e fora, claro que sí. Capitán dentro e fora. O último, o día da xuntanza de Peñas, había moita xente, moita calor, iso sí, horripilante calor, pero moita xente. A música estaba demasiado alta, dende aquí, non sei, doíame a cabeza e o peito do alta que estaba a música, do que soaba eso, pero estivo moi guai, foi un día moi chulo, comí moi ben. Pasámoslo en grande ali nos arredores do Couto. Manu Núñez, que se estrea esta tempada no 11 galego da xornada despois desa vitoria do Non Deportivo Ourense dos seus 2 goles. Volvemos a terceira porque o carón de Manu Núñez xoga outra debilidade, fica boleira. Luquitas Camba, que pon o por 2 o partido en Barreiro, gañou 0-2 o Alondras ante o Gran Peña nun partido no que apareceu Lucas Camba, pois nos minutos finais, no engadido prácticamente ambos goles, no 90 o primeiro, no 90 e longos o segundo. Temos os goles un chisquiño pixelados. Neste primeiro erro en saída de balón do Gran Peña, adiántase o propio Lucas Camba, que define coa zurda. Que capacidade para armar as dúas pernas tan rápido, tan ben, que ratiña, que ratiña de área, de área e desa segunda liña, non? Este segundo que recibe tamén o balón, pois arma a perna. Moitos xogadores polo medio do porteiro non a pode coller o cancerbeiro do Gran Peña. E 2 goles de Lucas Camba. Por el xogo, para mí, tamén che digo. Pode ser, sí. Clarísimo, vamos. Fuera de xogo posicional aí, non? No remate. Sí, por a influencia, non? Que está de moda. Pola influencia, efectivamente. Un chistillo pixelado, que somos influencers. Sí, subiunos a Instagram. Sí. Mandounos por correo, pasa que chegaron en vertical, tiven que xiralos e pixelaron un pouquiño, pero bueno, pois nada, aparece pouco que contar. Oxe, xa o Alondres que neste final de liga, pois ben se ve, Diadri, ves? Imaxes bar. Cantos anos ten Lucas Camba? Creo que é do 2005, pode ser? Chequeamos agora, que pois temos internet. Unha base de datos de Fico Bola espectacular aquí, temos montada, entón nada, abrí o documento. É dicir que Lucas Camba é do 14 de febreiro de 2005. Acertei, polo tanto, así que ten 21 aniños. Visión en HD. O Alondras, que neste final de liga, o que decía, bueno, está un pouco na situación pois agora do Gran Peña, que deu un paso atrás nesa pelexa polo playoff, caso parecido ao Céltica, incluso o Viveiro, aínda que o Viveiro tivo aí uns partidos nos que coqueteaba se non chega a sacar puntuación cos postos de descenso, ese posible posto de arrastre, pero bueno, queda con 42, mesmos que o Polvorín está a 5, quedan 9 en xogo. Pero eu creo que fai os 9, que quedan. Pero serían, o sea, terían que perder demasiados, non? Claro, eu creo que con 51 non vas a entrar. Entón eu creo que fai os 9 porque ten Polvorín, Viveiro e Barbadas, pero creo que con 51 non entras. Así que, bueno, veremos o que pasa. Ainda así, creo que un por 2 máis que merecido para a tempada que fixo Lucas Camba. O seu ano de realmente
non sei como, non me sai o verbo. Madurez na categoría. Sí, exactamente, efectivamente. Con galóns da selección tamén. Era o que voy a comentar, que tamén ese paso con Galicia, tamén a nivel a nivel estatístico, a nivel goleador tamén, dando moitos goles ao seu equipo. Bueno, un temporadón de Lucas Camba, creo que é merecido que no 11 galego recoñezámolo tamén con ese por 2. Está xa son, habitualmente son eu, pero se hai nais pedindo fichaxes sub-23 cotizadas que están esas fichas. No, perfil de movimento este verán, sen dúbida. Veremos sen o dúbida. que pasa. Veremos sempre. Nada, unha aperta dende aquí a Lucas Camba, que pongo por 2 neste 11 galego 146. Enganchando, temos 2 enganches, non hai extremos, porque aquí Alex Rey e Iago García van ter que baixar a defender. Engancha, imos a preferente Grupo Norte, Pedro Rey do Sigüeiro, set para o Sigüeiro, Antón. Xogo 7 partido, con remontada e 3-6 no Municipal de Pol. Adiante. No, tivo de todo o partido, porque se adiantou o Pol, déxame ver a acta para non meter aquí algunha errata, pero se adiantou o Pol no marcador. Bueno, adiante se Sigüeiro 0-1 e despois é 2-1, é cando empeza a irrupción deste rapaz, porque é un rapaz que fai un hat-trick en 11 minutos. O sea, cuidado, Adiantase Thiago Pérez no minuto 23. Marca Julio Cama no 49 2-1 e no 60 este é o primeiro centro e para dentro de Pedro Rey. Gústame esta triangulación, pero se lle fixen rep dende aí que rebasa liñas, e despois sí que é certo que é unha gran apertura, o pase ao punto e como ataca segundo Pau para marcar en boca de gol. Os segundos 5 minutos despois, no 65-66, fíxate na descarga. Empeza aquí porque esta pugna, a descarga... Histórico, os trucos de Julio Camba que tamén nos mandou. Pase que o Tibi non os colleu os que mandou esta fin de semana. E o balón que vai a ir tamén ao centro, e o remate tamén no segundo pau. Isto era 2-3 no 66, e no 71 tirou de velocidade para facer o 2-4 nun partido que rematou 3-6. Mira este balón longo e por velocidade marcha aos centrais e a definición tamén é moi boa. Para facer iso, un hat-trick en 11 minutos, E que podría ser o fillo dos centrais, do Pol, dos que xa falamos moitas veces aquí en Fica coa Bola, pero este raparigo, ano 2006, 20 aniños, canteira do Compost do Conxo tamén, este ano no Sigüeiro, entrou no 51, Antón, o sea que todo o que estás comentando ten máis mérito aínda de ser revulsivo no partido. Un hat-trick entrando dende o banco, cuidado, Sí. Pois aí están os 3 goles de Pedro Rey que se estrea esta tempada. Grazas ao Sigüeiro tamén por enviarnos a foto que ya pedimos aí porque non atopaba a foto. E o que ten cando eres 2006 e tes 20 aniños, que se non subes moitas fotos a Instagram, pois non atopaba a foto con calidade de Pedro Rey. Hai tempo que che rouben, claro. Claro, efectivamente. O primeiro pase do primeiro gol é un espectáculo, dixo por aí Dani Ramilo. Imos a outro enganche, saímos de o norte pro sur, imos falar dun equipo que está, xa o comentamos, vivindo a mellor tempada da súa historia, que non é outro que o Antela, que venceu na Gándara por 0-3. Vaya absoluta barbaridade de tempada está facendo o Antela de Bruno Gómez. Sí, ¿no? Aguanta, que estou chegando. Aguanta, sí, é Bruno Gómez. Bruno Gómez, sí, correcto. Que gañou 0-3 na Gándara. Charlie López, Carlos López, que xa levaba moitas semanas rondando este 11 galego, metímolo en destacados con vídeo moitas veces, pois esta fin de semana marcou 2 goles e ademais 2 golazos que agora veredes, así que xa merecía pois estrearse esta tempada no 11 galego da xornada. Os Carlos do Antela, Charlie López e Carlos González. Pero primeiro marcou no tamén un golazo, tamén entrou neste 11 galego, un rapaz alcumado a Mosca de Sabucedo. Aí o tes, ve o golazo. Bueno, avisa antes e iso. Mauro Sabucedo a Mosca, aí o tes, o golazo que fai o primeiro. Outro ex Deportivo Orense, Charlie, efectivamente. Estes son os dous de Charlie, falta directa. Cuidado, ve o golazo de falta directa. E este ollo, recuperación do propio Charlie e di, dende aí, porteiro adiantado e para dentro. De zurda. Só pode entrar por aí, Cuidado. Porque o porteiro recula moi ben, Só pode entrar por... É un golazo espectacular. Histórico. É un chicharro. Mama. É un chicharro.
Claro, o compañero que lle di que che pasa, que comiche hoxe, ¿no? Normal, sei que... Pues aí están, son 3 golazos para gañar na Gándara, saelle todo o Antela este ano, que é unha pasada. Os 3 na primeira parte finiquitan o partido, pero claro, como non van a finiquitar o partido estes 3 goles? Madre mía, que barbaridade. Espectacular, a vitoria do Antela na Gándara facendo un temporadón. Imos ver unha vez máis ese gol de Charly López dende o centro do campo. Aí está, recuperación alta. A falta coa dereita e este coa zurda, que é unha animalada. É unha animalada, digno de Obazo. Roubamos aí unha entrevista, pasa que o Lalín, claro, deulle por ascender esta fin de semana e monopolizou os huevos da abuela, pero vaya que Charly López merecía unha entrevista. Ademais dixeron que era bo persoeiro, así que queda pendente esa conversa con Charly López. O Antela, que está con 55 puntos, adianta o Portonovo, que antes decías que estaba terceiro, pois non, está cuarto o Portonovo, empatados a puntos Antela e Portonovo. Porriño e Lemos 51, Atios 56, caeu ante o Umia 3-2, gañou o Umia ante o Atios. Pontevedra B 63, despois de remontar en Santa Mariña ante o Choco. Despois tamén o veremos, que temos por aí algún videíño preparado, aínda que non entrou ningún xogador, bueno, un pouco roubada Manu Galego por 2. Espectacular. Despois o comentamos nos destacados con vídeo, pero así está Preferente Sur. Como ves, Antón? Nada, rápidamente logo falamos das contas do Pontevedra B, pero bueno, segue a igualdade no playoff, sobre todo agora nesa loita por quen vai a ser segundo entre Atios, Antela e Portonovo, que dá ese factor campo xogar contra o quinto do outro grupo. Logo creo que hai un posto para 4 equipos, non? Entre Porriño Industrial, Lemos, Atlético Arnoia e Cultural Areas vai estar o conto. E despois a mal chamada Terra de Ninguén, e buscamos esa permanencia entre Alerta Navia 32, Moaña 32, Tente 31, Choco 30, Celanova 27, Tide 26, que teñen que facer bastantes puntos para recurtar esas diferenzas. Pero bueno, está bastante aberto todo, menos o ascenso, o campeón, lógicamente. Totalmente. E seguimos na Preferente Sur porque un dos dous dianteiros é Miguel Amador Pérez. Cando che dixen, cando me informaron de que tiña que entrar este futbolista no 11 galego, cando me recomendaron que Fica coa bola debería destacar este futbolista no 11 galego. Pero recomendaron porque che deron algo para que entrara neste 11? Oxalá, se fora un Bizum, vamos, entraba de cabeza. Entraba de cabeza. No, xa vai, bueno, 11 non preparados, bueno, de todo, a xente entra por amiguismo. O tempo que estivemos agardando con Iago García foi moito de guión, porque de repente era outra cousa, non falamos de... Sí, houve que encher como había que encher, é o que hai. Que total podíamos ir a 11 e despois volver, pero como dame un pouco de toque, entón, que o que digo é que cando che dixen que este raparigo fixera méritos para estar neste 11, facendo tempo o vídeo 4 veces, esta vez só foron 2, só foron 2, hai veces que son 4, tampouco seas malo, Jatalí. Que pareceume curioso que non fixeras ningún chiste co seu segundo nome. Por qué? Co que che gusta a ti la que se avecina, macho. Non sei de que me falas. No vale. Gañou o Porriño que está facendo un absoluto temporadón, e iso que viña dunha derrota dura na última xornada, pero foi quen de vencer por 3-1 o Tide. E ollo, o último meseciño que leva o bo de Miguel Amador Pérez, porque na vitoria 2-0 ante o Lemos marca os 2 goles, marca un hat-trick contra o Cultural Areas, gol e asistencia contra Ontela. Esta fin de semana, Antón, entra de revulsivo tamén en 22 minutos, perdendo o Porriño 0-1 no Álvarez Durán ante o Tide, gol e 2 asistencias. Xogaron na casa, por certo. No Lourambal, entón, perdón. Correcto. Adiante. No, sí, asistencia do primeiro gol, que é un golazo. É un golazo, o balón apertura similar ao do Sigu, pero cun remate que vai directamente á escadra. O gol de Jaime Calviño, que empata o partido. Despois esta acción do penalti. Ten repe, vos diredes. É difícil facer máis por esconder a man, pero é penalti. Eu xa cho dixen por privado. Para min tamén é penalti porque saca o cóbado. Hai movimento, non? Digamos. Sí. Penalti que vai transformar. Eu creo que vi un cartón amarelo que non entrou na acta, pero bueno. E o gol, o lanzamento de penalti. Cuidado, É un escándalo, Miguel Amador, ¡Amador! Cuidado, Sí, delantero pechichi, Por fin, macho, mira que yo estaba poniendo asistencias e non dabas unha, tío. Por fin. Este o terceiro, evita moi ben a tarascada, pase con túnel incluído.
Marcos Rodríguez que fixo o definitivo 3-1 para o Porriño Industrial no Lourambal. Básicamente remontou el partido, sinceramente. O sea, Sí. 2 asistencias e un gol, cuidado, vaya. Cuidado. Este raparigo ten cousas, O bo de Miguel Amador Pérez, aí o tes. Porriño Atios na penúltima xornada. Vaya derbi en que momento, cuidado. A verdad que sí, A verdad que... Sobre todo porque o Atios, máis alá de que o ascenso directo está prácticamente imposible, son agora mesmo 7 puntos a falta de 12. Ten que ter cuidado porque por detrás Antela e Portonovo veñen como motos. Ou sexa que o factor ser segundo é importantísimo. Eu creo que segundo non quedan, O Atios. Sí. Mira, Jatalime é un faltón, di. Os do Atios non veñen por aquí. Dani Rambilo é do Atios, o sea que É do Atios. Ele va falando do Atios, e de José Tizón no Atios. Todo a noite, así que espabila, Jatalime, abre os ollos, Leo macho. chat, infórmese. Señor, ese señor aí. Menudo patatal ese do Porriño, ves? Ten pa todos, ten pa todos. É unha burrada de Jatalime. Xa vimos a clasificación, pero volvemos a reparar nela. 51 puntos, Lemos e Porriño Industrial. Por certo, pasou algo aí, non o comentamos, tampouco están destacados con vídeo porque non hai nada que destacar. Houbo gresca, no Beluso Lemos, tivo que intervir a policía incluso, bueno, algo que non gusta contar e que non queremos que se repita, así que non imos darlle demasiada bola aquí en Fica coa bola. É o Mariño de Fica coa bola, di Alex Corredoira. Alex Santomé, por qué? No, porque no segundo tempo tivo aí un paroulle. Sabes quen dixo de Alex Santomé por qué, non? Sí. Un tal Anxo LP7. Tivo unha ocasión aí un tal Llanos. De non me ibai. Outra que lle parou a Sobrido bastante ben, pero nada máis. O Atios queda fora do playoff, di Dani Ramiro. Que tal as vacacións? Que tal Barcelona? Que tal o Fortnite? Contanos, Anxo. A ver, eu creo que fora do playoff o Atios non queda, No, ni de coña. Eso, quedan 12, ten 5 de vantaxe, eu creo que fora do playoff non queda. Pero bueno, que non se despiste moito tamén. Queda o playoff tal e como está. Levaba 3 partidos sen gañar, 2 derrotas consecutivas ao Porriño. Con esta victoria, 51 segue en playoff, pero ollo co Lemos, O Lemos, sí, por certo, que houbo lea na acta, que xa vin antes e non apuntei, pero sí, que vin antes, venceu por 4-2 ao Beluso. Pero se acabo de contar, que se zurraron na bancada. Pensaba que dicías no Atios. Que tivo... No. Díxeno ben, ¿no? Díxeno no Beluso Lemos. Vale, perdón, entón culpa miña. Que tivo que intervir a policía. Debería desfalar e denunciar o que pasa cos Bad Boys durante toda a tempada. Pois é que non estamos ali, entón é falar por falar, sen cancelas, sen ter nin idea. E o mellor metemos a zoca, entón é mellor que non. E non nos gusta que a xalea? Que se zurren na bancada, a mí non. Non che escoitamos agora, a ver, repite. No, que bueno, hai que ir ao... Que non me entero, di aquí a xente. Hai que ir ao... No, hay que ir. Da igual, porque me acabo de meter en un lío importante, así que bueno. No, ahora di. No, que quiero fútbol desterrado de tensión, saber un bo espectáculo, non a meterte co al lado. Por iso digo, entón non bancas as oscuridades. No. Vale. Entón está en directo noutro programa. Está en live en TikTok. Seguídenos aí en TikTok, anda, que facemos bo contido. Dani Ramiro. Me conta, é verdad. Eso é tremendo, eso hai que comentarlo. O sea, en TikTok hai unha norma da comunidade que se hai un bengaleo e tío grabas e o subes, strike. Pero que por qué? Pero foi que inciten a que as actividades delictivas. E o único delictivo que vexo é que igual aporrean autobús aí coas bengalas e parece un pouco, pero bueno, é igual. Entón quero ver o UFC na Pinguela, pois sí, gustaríame ver o UFC na Pinguela, por exemplo. No, o mellor foi o de Skitar que puxo. Ao final sí que pasou factura a noite de onte. Rífanse unhas caricias na Pinguela. Cas arbitraxes encaixando 3 contra o colista é moi probable, aparte das lesións, e de levar 5 partidos sen gañar fora da casa, di Dani Ramilo de Oatios fora do playoff. Sería, eu creo, das maiores, non sei, perdas de puntos nas últimas, o sea, de perder o Atios cantas xornadas estivo líder na Preferente Sur. O 60, máis do 60%. Se queda fora do playoff é unha barbaridade. Eu creo que se mete. Atios Choco, agora Portonovo Atios, Porriño Industrial Atios e Atios Alertanavia. Os dous do Carballo son de sacar os puntos necesarios, que creo que con 2 puntos estás no playoff. Cuidado. 58. Si Dios en medo sería unha gran decepción, efectivamente. Sería unha decepción brutal. Pero bueno, o Atios facendo un Segoviana.
Pode caer o Mr. Hugo Guedella, xa está Jatalín querendo sacarlle do posto de traballo a xente, claro que sí, por que non? Pechamos o 11, Antón. Os da Segoviana tiraron ao Estrador, total, pa que? Total, perderon contra o Ávila, así que... Non sei xa que... Pechamos o 11, entón? Sí, non sei nin que é o dianteiro, imagínate. Non. Pois o dianteiro é un tipo, un cuarentón da terceira, chamado Joao Paulo García dos Santos, que marcou 2 goles na vitoria do Silva, unha vitoria crucial, unha vitoria importantísima, gañar sí ou sí polo civil ou polo criminal ante o Barbadas, e marcou 2 dos 3 goles do seu equipo, o primeiro dende o punto de penalti, o segundo remate coa testa picadiño tras un moi bo centro de Rodri Parafita, salta moi ben, pica ya o porteiro, 40 castañas, segue furando redes, goles importantísimos na pelexa pola salvación. E imos escoitar un pouco que lle dixo a Alfonso Núñez, o compañero do Galicia en goles, Diego Armando, ao rematar o partido. Cortei simplemente 2 cousiñas que me chamaron a atención das súas declaracións. La premisa es clara, llevamos 13 años seguidos, 13 o 14 en tercera división, dependen de estos 3 partidos todo el historial que tiene este club y hay una responsabilidad que hay que estar a la altura, no hay más. Ahora esperar por la tarde, vamos a ver el Cambados Noia y a ver qué pasa ahí y viviremos al día. Esto no se va a resolver hasta la última jornada y nosotros a partir de ahí ya preparar el siguiente partido, que creo que nos coge este tramo, creo que en una buena dinámica, recuperando jugadores y con buenas sensaciones. Pois aí está, que levan 13 anos na terceira, que ten que ser sí ou sí salvarse polo civil ou polo criminal, e que lles pilla isto nun bo momento, tanto recuperando xogadores como a nivel de que entran as pelotiñas, especialmente na grela, o Silva, que con esta vitoria e ademais ese partido do que falaba Diego Armando con Alfonso Núñez, perdeu o Cambados 0-3 ante o Noia en Burgáns, resultado super sorprendente, pois colle eses 3 puntos de vantaxe que no caso de que non haxa arrastre da Sarriana ou no caso de que se hai arrastre da Sarriana ascenda o galego do playoff, pois evitaría ou permitiría yo Silva gozar dun ano máis dos callos da grela na terceira federación. Así que veremos que pasa nestas últimas xornadas. A loita polo playoff tamén tes calendario, queres comentar algo? O sea, polo playoff, pola salvación, sí. Eu creo que o Silva salva sempre por incomparecencia do resto. O calendario non é moi doado, Racing Miralbés Silva, Silva Noia, Atlético Arteixo Silva. Claro, tes 3 de vantaxe, se gaña sábado Noia son 6 con 9 en xogo. Para un Cambados que ten o golaveraxe, isto sí é importante, ten o golaveraxe o Cambados, pero é Atlético Arteixo Cambados, Cambados Arousa e Monta Cambados. Un Cambados que venceu 4 partidos en toda a tempada e agora tes que sacar 2 de 3. Cuidado con Noia, pero Noia está lonxe, non? Que o Celtic non xoga nada, di, 22, quedan 9 puntos, é prácticamente imposible. Como gañen e perda o Silva e Guerra, é prácticamente imposible. Nada. Colleulle tarde o Noia. Cousas que di o chat, por exemplo, non é de recibo o mal primeiro tempo contra Umia, pero arbitraxe, Didi. Claro, se gaña Noia 25, perde o Silva, perde Cambados e 29, 26, 25 cun Silva Noia, que pode ser 29, 28, 26 e unha última xornada na que poden pasar as tres causas. Pode ser. Di aquí, veña, va, que che fago grande. No, pero dio, por favor. Vamos a ver. Dio. Se o Noia a cada salvación. Dio. Despois de 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 xornadas, 12, 13, 14, 15. Despois de unha vitoria nos últimos 16 partidos ata onte, se a cada salvación tú pensando nas palabras do Pau, é porque o resto son moi malos. O sea, pero non vas dicir o de é literalmente imposible para motivar ese vestiario do Julio Matomatito. No, porque para min era imposible que gañara un partido que daba de tempada e meteronlle 3 ao Cambados. Boa intervención de Antón. É literalmente imposible que se salva Barbadas. Eso sí, de feito xa descendeu matemáticamente. Unha aperta dende aquí os de Moncho Salgado. Bueno, ahora quedache mal colocado. Aí está, máis ou menos.
máis ou menos. Como os do Lalín, que tamén quedaron mal colocados onte a noite. Bota o fora, Antón. Que ten mellor calendario? Contando que xogan os rivais, eu creo que o Noia non, enfrentamento directo, o Noia é un Cádiz 2.0, Barbadas Dep, Cine, o Xalales Salve o Compos, Antón nunca viu fútbol, os de abaixo gañan máis nas últimas xornadas, 10 xornadas que nas 20-25 anteriores. Os de abaixo que compiten, non os de abaixo que... Vamos a ver, por favor. E tamén puxo tu papasito 19, non faláis do Estradense Somozas, vaya remontada, espectacular, no engadido, gañamos Somozas 0-1 no novo municipal, hai un paradón de Israel Salgueiro para evitar o 0-2, que tamén puido entrar neste 11, e despois marca Ian Tejero un golazo coa testa. Buah, cuidado, vaya auténtico golazo. E que marcou o do empate? Gerard Puerto. Gerard Puerto, correcto, efectivamente. Pois empatou Gerard Puerto e despois Ian Tejero marcou un golazo. Valorámoslo para entrar neste 11, pero bueno, ao final... Marcaron moitos goles moita xente. Claro, efectivamente, había moito hat-trick por aí, había moita cousa que, o sea, ao final Miguel Amador son 2 asistencias e un gol en 22 minutos, había moito que repasar, pero bueno, aí está tamén o Estradense que está quinto, que ao final o Boiro metimos a Iago García por un hat-trick que lle gañou 6-0 a Arteixo, pero aínda así o Estradense está quinto por riba do Boiro. Así quedou o 11 galego 146, Alex Antome por 2 na porta, Aarón Soto, protagonista do bazo de xornada con o gol de la Abuela por 2 tamén do Lalín, ascendeu o Lalín 15 anos despois de volta na terceira. Fito Rodríguez do Bercan, Iago García, xogadores da xornada 6-0 gañou o Boiro, Alex Rei do Arousa, Manu Núñez da Unión Deportiva Ourense, Lucas Camba por 2 do Alondras, Pedro Rei do Sigüeiro, Charly López do Antela, Miguel Amador Pérez do Porriño Industrial e Joao Paulo do Club Silva. Máis cousas, Antón. Máis cousas. Pois entre Estradense e Boiro vai estar a cousa, Ti crees? Sí. Sí, eu creo que sí. E agora vai Somozas e que... No, pero creo que sí, que entre esos dos vai entrar a cousa. Barco xa nada. Barco xa nada. No. Barco xa non. Acordeime agora dunha cousa, dixo Jatalín. Vendo o dianteiro do Porriño. Anxo, que ascenda a Antela e po ano a Xinzo outra vez no Entroido. Oxalá que sí. Oxalá que sí, paseino moi ben a Xinzo. Se Antela vai xogar promoción, pero se xoga ascenso a Antela, eu vou a Xinzo. Hombre, por suposto. Habría programa cando xogaba Pablo Durán no Porriño? Eu creo que había vídeo en YouTube, curto. Correcto. Pero van 5 tempadas de 11 galego, non? Igual 30, foi a última 60, de... 90, 120... Si, esta é a quinta tempada de 11 galego. Botou 2 anos ou 3 no Compos? Entón non. No. Porque no Compos xogou un ano, No, dúas ou no Compos un ano só. No Compos pois eu creo que a primeira de Pablo Durán é o primeiro ano de Pablo Durán no Compos. Na 2021 había 11 galego. Que ano xoga o Depor abre tempada contra o Celta B? Que lle mete 5? Na 2021? Eu lembro que o primeiro 11 entrou Jürgen Ellit. Sí, no, na 21-22. Leva máis Durán fora do Porriño que Román no Choco. Na 21-22. No, pois non, nunca tivo chance de aparecer co Porriño Industrial. Pecharon o estreito do Ormuz e o barco non foi capaz de pasar. Mira, digo exactamente o día da publicación do primeiro 11 galego da xornada, que o teño por aquí. Despois do Depor Celta B. Dádeme un segundiño. O primeiro 11 galego da xornada foi exactamente hai 4 anos, exactamente o 31 de agosto 2021. Ese foi o primeiro 11 galego da xornada. Que podemos repasar se queres. Digo cho. Non, porque igual me dá un pouco de vergoña. Mira. É boísimo. Gianfranco Gazzaniga do Racing na portería. Javi Galán do Celta, lateral esquerdo. David Goldar e Ángel Bastos no Rayo Majadahonda centrais. Miguel Loureiro no Racing, lateral dereito. Santi Comesaña e Josep Señé no Lugo, no centro do campo. Jürgen Ellitim enganchando do Depor. Alberto Quiles, banda dereita. Dani Rodríguez do Mallorca, banda esquerda. E Miku Fedor na punta de ataque. O sexa, 3 xogadores do Depor. Miña nai. 11 estreando as categorías Federación. Leva máis durante 2021 xogou Pablo no Porriño, traballando en agosto. Só había primeira división, segunda división e primeira Federación. Non empezaron. Non empezaron aí. Unha semana despois. Claro, non empezaron aí. Unha Federación comezaba unha semana despois. Efectivamente. Era para librar máis por medio da tempada. Máis cousas que temos que repasar. Ascenso. Parabéns a ese de Chantada, que ascendeu a preferente. Temos un vídeo por aquí
vino en Instagram, a verdad que un videazo que fai David Pinancho, aí está. Sí que está en YouTube ese primeiro programa, sí. Está en YouTube, sí, ten algo menos de 500 visitas. Están todos os 11 galegos subidos, todos os que fixemos. Nada, por falar un chesquiño así por riba do partido, dese ascenso da SD Chantada. Este é o primeiro gol que ademais é o pichichi do equipo da SD Chantada e ademais é o máximo goleador deste grupo 3 no que se proclamou campeón o SD Chantada de Traste. Con 15 puntos de vantaxe. Pablo Iglesias é o goleador e o pichichi, o que marcou o primeiro. Este que vai centrar é o seu irmán, de Pablo. Pedro. Grazas, Pedro Iglesias, que centra para o segundo tanto de José Ramón Carballo. 2-0 gañou no Sangoñedo a SD Chantada ante o Castro. Regresa a preferente, como dicía Antón, pois a falta de 4 xornadas aínda na primeira futgal, con 76 puntos, só 2 derrotas. Este vídeo que fai David Pinancho, a verdad que é maravilloso, un resumo completísimo do partido, un ambientazo no Sangoñedo, mira aí a xente festexando, e o mellor do vídeo, sen dúbida, é a celebración despois, que por certo, sí, subiu hoxe un raparigo que sempre participa nas... Aí está a festa da SD Chantada polo ascenso. Sempre participa nas quinielas. Seguro que sabes o nome. Leo Pérez. Non, home. Ese é o raparigo do barco. Un que sempre dá... Nicolás Mayo en Twitter, que dixo que lle parecía lamentable que o Lalín celebrase o seu ascenso en autobús, cando o tradicional era o ascenso en tractor. Bueno, celebrar o ascenso nos chimpíns e nos tractores por Galicia. Bueno, pero porque viñeron de Dumbría. Home, tiñan que vir de Dumbría, era o que lle ia contestar. Ao final dixen paso, no, xa non me meto en leas. Seguro que tampouco dicía malas, pero bueno, eso, que foi en autobús porque viñan de Dumbría, non por outra cousa. Igual sacan o Benres coa orquestra, os chimpíns, pode ser. O que todo isto viña a que a SD Chantada, despois de festexar no Sangoñedo cos seus esa vitoria 2-0 ante o Castro e o seu ascenso de categoría preferente, tamén sacou os chimpíns. Pasa que o vídeo de David Pinancho é tan bo, é tan longo, que aínda non chegan os chimpíns en todo este tempo que levamos falando. Aí está, mira, o chimpín, o champán, o tromboncho de champán. A marea vermella, é todo o mundo de vermello, claro que sí. Somos de preferente. Por certo que non vimos as solicitudes en Instagram e díxonos Daniel García Calvo que Yago e Fito, dos protagonistas deste 11, foron compañeros no Depor. Aí está, sí señor, datazo, grazas. Mira, co peto da liga, espectacular. Na preferente, a SD Chantada. Quen é o equipo de Chantada, Antón? A SD Chantada ou a Chantada Atlético? Ti dirás, o vídeo di todo. As SD Chantada e o tes, que grandes. Por certo que tamén fixeme ilusión que nos seguiu en Instagram ou non sei que do BNG en Chantada, non sei ningún nome, perdón. Sí, non, porque ya resubín o vídeo que subiu. É directivo de Chantada tamén. Sí, señor, pois dende aquí unha aperta tamén. Fútbol e política, claro que sí. Aí está, mira, levantando aí a xente, claro que sí, como debe ser. Viva Chantada. Van chegar os chimpíns. Aí están os chimpíns, home. Vermellos tamén, claro que sí. Aí están os chimpíns, a xente. O mellor é que agora, mira, vai haber un momento no que fagan tráfico, que é o mellor do vídeo. Te imaginas ir co teu coche. Aí está, mira, co teu coche por Chantada e ves a xente aí de chilindrín. Pasoume co autobús do Lalín onte. Aí está. Que tiven que dar a volta porque senón non aparcaba e non entraba en directo. Porque estaba detrás. Pois aí está, parabéns a ese de Chantada que ascendeu, que regresou a preferente. Videazo de David Pinancho. Volve Antón por aquí e dixo Pablo Verdeal. É aquí onde entra Manu Núñez. Efectivamente, entrou. Vai ser pai ou non? Faltaban os rastreros que son de Chantada cantando Tractorada, dixo Alex Corredoira. Máis cousas que temos que ver, ademais dese ascenso da S de Chantada, parabéns para eles. O partido do Val, na preferente norte. Cuidado, que nos contas, Antón? Partidazo. A remonta para manter ao Val con vida diante do Sofán foi a remonta no 80 e no 86. Espectacular. É golazo este primeiro, Sí, o primeiro gol que no 80, como digo, de Rafa Couce. Cuidado, e despois o segundo que non se ve en TV, este vídeo de Grada Valexa. Unha aperta dende aquí. O gol de Alex Casteleiro. Aí, Grada Valexa aí, apoiando sempre, claro que sí, Grada Valexa. Alex Casteleiro, que o heroe da Copa tamén, da Copa de Ferrol, sí. Pois
Tamén Andrea Grandal e Grada Valexa, que nos mandaron o vídeo, así que moitísimas grazas por mandarnos o vídeo do gol de Casteleiro no 86, que como dicimos, pues mantén con vida a ese de Oval, que a ver se vai a facer unha do Oval, como foi o ano pasado, non? Teño unha pregunta, Antón. Dime. Vou ser malo. Hai fora de xogo? No. A ver. No. Hai fora de xogo? No. Vai andar aí, Non hai. Non hai. A remonta do Val que segue con opcións de pelexar a permanencia na preferente norte. O porteiro do Sofán é o noso querido porteiro goleador. Efectivamente, que ademais está nominado o 11 revelación de Analista Fútbol. Gardo. Correcto, Pablo García Duarte. Tirouse para outro lado. Gardo. Balón para un lado, el tirouse para outro lado. Bueno, porque xa marca goles, non lle pidas tamén para todas, quero dicir, bastante fai. Vale. Máis cousas que temos que reparar. Choco 2, Pontevedra B 4 en Santa Mariña. Roubámoslle por 2 a este raparigo que vai tirar a falta. E o resumo de Tibi ten os goles malos rótulos. Agora oís a ver. Este non é Alejandro Graña, este é Manu Galego do Pontevedra B que fixo o 0-1 con este golazo. Un checharro. Manu Galego ten unha pinta de que lle queda moi pequeniña preferente. Este sí que é Alejandro Graña, que marca no rexeito de penalti, o 1-1 no 20 da primeira metade. Cantos goles e cantos penaltis tirou Graña este ano. Este é o bo que non conta de penalti. Máis goles este do Pontevedra B. Hugo Taboas, que me parece un golazo xusto antes de chegar ao descanso, 1-2, mira como remata, Sí. Aí, os dous agarrándose, bailando pegados, que non é bailar, claro que sí. Sí. De novo, Manu Galego no segundo pau para dentro, 1-3 no 60 de partido. Que pinta ten Manu Galego, Buah. Está con medio ascenso o Pontevedra B, este remate, pero queres máis de Manu Galego? Quero máis. Asiste no cuarto. A carreira ao espazo, balón de novo segundo pau, prácticamente co pase da morte. Iago Piñeiro. Dija Talim que dimitiu toda a directiva do Choco esta semana. Bueno. E Alex Corredoira pide que o faga debutar Rubén en playoff. Marca Kevin Castro este definitivo 2-4, co que pechamos o resumo. Dun Pontevedra B que as contas son claras, é difícil que ascendan esta semana, levalle 7 puntos. Antes diso, pa semana o Choco, que se está xogando a vida, atios Choco. E agora podes facer as contas da Pontevedra B. Nada, a verdade é que ni me nego la brax, así que vai a ser moi... Tal, que lle leva 7 puntos a Atios, 8 a Antela e Portonovo, así que basicamente ganar o partido e que palme o resto, e que palme o Atios e que palme o empate tanto Antela como Portonovo, así que vai ser difícil de que haxa ascendo esta semana, pero en 2 semanas igual toca Discoteca La Luna. Molaba, Certo, dimisión da directiva do Choco por completo e ameazas, dixo Dani Ramilo. Antes quedoume no tinteiro a mensaxe de Maya Levo, que sempre ten cada saída moi boa, que dixo Virden de Dumbría en Chimpín. A 10 por hora. Polo menos non tiñan que parar, que agora xa que podo decir que agora xa estamos moi poucos. Polo menos non tiña que parar o bus para poder vomitar, podía vomitar directamente no Chimpín. Esjomítame esta, claro que sí. O B ascende en San Pedro. Dixeronme que o Pontevedra B, bueno, dixeron por o grupo Corredoira aí en Twitter Pontevedra, que lle querían abrir pasarón. Veremos. A verdade é que o equipo de Sergio Moreira merece. Os xuvenis tiraron a directiva, dixo Jatalim. Falando de pasarón, sábado 4:15 da tarde, coido que o derbi, Pontevedra Celta Fortuna, entradas a €1, É verdade, non comentamos nada a primeira federación, pero vai a vitoria de Pontevedra, tremenda. Diego Gómez, que non entrou, que dixo antes Corredoira, tamén roubamos aí un pouco a aparición, leva 3 partidos moi bons Diego Gómez. €1 para os socios do Pontevedra. O do Pontevedra é tremendo. Pero, mal ser tremendo, non puxo a cuarta aparición no 11 galego como adestrador Rubén Domínguez, porque os adestradores deste 11 son Dani Méndez do Lalín por 2, Traste da SD Chantada, primeira aparición, lóxicamente porque compite na primeira futgal, e José Tizón pola votación do grupo da comunidade ficabrera en WhatsApp. Rubén Domínguez, que foi gañando durante toda a tarde ata que lembrei a enquisa, entón perdeu. Sinto, Rubén. Rubén 14 votos, Borja Fernández 15, José Tizón 19, primeira aparición, e Sergio Moreira do Pontevedra B, que debeu estar en 9 enquisas polo menos, 8 votos, non gañou. Querendo moito a José Tizón, porque quero que entre en playoff, porque o pronostico que dixen, eu non entendo o que lle pasa a xente con Sergio Moreira. Xa, é unha locura, Porque o desta semana xa, si
que con A ver, eu sí 7 que o puntos de entendo, vantaxe sí que o e todo. entendo, e non ten que ver con Sergio Moreira. É un filial. Entón a Sí, xente... bueno, pero Freddy entrou. Xa, pero bueno, o Celta Fortuna está en Primeira Federación, un filial en preferente que vai a ascender a terceira, a xente en terceira quere ver máis equipos históricos, o sea, eu entendo o punto de desconexión con Sergio Moreira malio temporadón que están facendo. Ese hecho hoxe non saiu, dixo Jatarim, non? A verdad que... Alégrome moito por Tizón, saúdos para el dende Atios. Estiven en Guadalaxara, animalada rapaces, un filial pode, é normal. Corredoira estivo en Guadalajara, cuidado co balado ese, Guadalajara. Guadalajara, cuidado co balado ese, pobre compa, case manca. As caneleiras os empeines. Para min falta, do balado, cuidado. Sí. Vaya desprazamento de Pontevedra. O gol de Luisao caneando, cando se pon o partido 1-1 que parecía que tal, e Rubén fai eses tres que foi un partidazo de Pontevedra. Era de Playmobil. Vaya pase de Facu Vallardo tamén. Era de Playmobil, sí, no, balado ese, cuidado, Vaya merdazo de balo. Só quedan os destacados que acañaron a entrar, Antón, que evidentemente... Tema Compos rapidamente que, bueno, que pasou antes, non sei se eu vi a alguén en Twitter Compos na rolda de prensa, bueno, prefiro non falar e aforrarme eses detalles. Para min, para o persoal. Ok. Non me enterei. No? No. Hai un xornalista que lle Secho pregunta... acaba a tempada... sí que me enterei, sí. Claro. Que si é culpa da xente que anima, ¿no? O sea, que no, que malia que se estiveran queixando... Cando está toda a xente con un mal ambiente. E Secho como que... Se ríe. Unha sonrisa de incredulidade, supoño, pola pregunta. Non como está dicindo toda a xente de... E el entrenador sonríe. Non van así as cousas. Pero bueno. Nada, acariñaron entrar... Primeiras respostas. Primeiro que espera, os que están apuntados, ¿no? Os dous de Cavani, o sea, Alexandra Valco Umia, no Umia 3 Atios 2, Diego Gómez do Pontevedra, Xavi Sola do Coruxo, Ian Tejero do Estradense, Axel Sánchez e Mario Regueiro no recital do Noia en Burgáns. Son os que están apuntados. Queixou, hai queixas. Primeiro respostas ás historias. Porque hai respostas ás historias, non só dentro da caixinha do texto, senón tamén xente que respondeu. Que lástima que non poidades poñer a caixinha esta do carallo por toda a pantalla, tú. Cristóbal. Correcto. Cavani, dixo Eloi Fernández. Outra resposta que di que sen duda por apoiar a mitade do fútbol galego da xornada, tamén é verdad. Temos unha mensaxe de Freddy Asecas, do amigo Freddy Asecas que non a limos. No Gmail, correcto. Joder, cantas cousas, niño. Tú me desbordando. Dalle, sigue lendo mentras a busco. Javier da igual, o sea, digo nombres. José Tizón. Javier, peínate. Javier, que te peines. José Tizón. Mario Regueiro, que tamén é do Noia, ¿no? Sí, claro. Do Noia. Da zona de Ordanza. Acabo de dicilo, Axel Sánchez e Mario Regueiro no recital do Noia en Burgáns. Pedro Rey do Sigüeiro e Iago García do Boiro. Entraron os dous, para que se queixe. Rubén Domínguez Hai unha moi boa de Juan Cambón, que eu creo que a vas ler agora. Dalle. Rubén Domínguez do Pontevedra. Martín da Lama, que merece entrar. Tamén leva Martín da Lama gol tras gol, sendo central. David Somoza, que se botou al mesmo. Sergio Moreira do Pontevedra B. Joao, que entrou do Silva. Hugo García. Dani Méndez. Manu Núñez. Alex Casteleiro do Val. Charlie e Mauro Dantela, que foron golazos. Lucas Camba, que el soiño fulminou a portería do Gran Peña. Manu Núñez. Joao. Diego Gómez. Dani Méndez, algunha dúbida. Todo o equipo do Lalín, somos de terceira berrando, sabes? Tampouco vai a ser de terceira A, pero foi o que dixo. Todo C de Lalín, este en minúsculas. Alon Soto, que entrou. Perdón. Juns do Lemos, que marcou 2, Juns marcou 2, cabeza e asistencia para conseguir a remontada sendo mellor. Papá Manu Núñez, claro, se dixo Papá Manu Núñez. Señor Pablo. Grande, Verdeal. Dixo Moel, joder, por eso dixen. Sí. Pedro Rey, Dani Méndez, algún mellor que o de Arón Soto no la línea 90 para celebrar o ascenso a terceira. Arón Soto, berrando. Pedro Rey do Sigüeiro como xogador exalta polo seu hat-trick saindo dentro do banquiño. Charlie Antela, Héctor Areosa do Fabril, Hugo García na portería, Dani Méndez, Romai, Pedro Rey, Iaguito do Boiro, o gol de Ian no 95, cuidado, Iago do Boiro, Ian Emanuti, Axel Sánchez e Mario Regueiro, o árbitro do Estradense Somozas. Esa é que che ia gustar. Unha aperta para Juan Cambón. Hai un penalti, que é o que empata ayer al Puerto. Eu teño a foto frame, non vin o vídeo, pero teño a foto frame. Bueno,
simplemente, por pechar o tema, o semana que ven Somozas Compostela, o Somozas marchou con 3 xogadores expulsados do novo municipal da Estrada, expulsados Joel López, vermella directa, Iván Guerrero, vermella directa, xa tiña cartón amarelo, e dobre cartón amarelo para Javi San Martín. Todo isto, creo que nas protestas do penalti. Unha liga perigosamente preparada para o Compostela, entón. Se lembras, este colexiado foi a que aliou no Cambados, que expulsan a Taba, que expulsan... un momento. Sí, o fillo de... Correcto, moi ben dito. Ata aquí. Vale. Ata aquí. Adrián... vale. No, como era ata aquí pensei que xa acabaras. Acaba. No. Teño máis. Unai Peón, asistencia de Escorpión. Manu Bahamón de Docacheiras, gol no 90 no derbi de Teo, media punto dianteiro. Mauro La Mosca Sabucedo Antela, Charlie, Alex Rey, Romaido Vilalonga, Pedro Rey, Charlie Antela. Vale, leo o chat e logo leo a mensaxe de Freddy Secas e pechamos este chiringuito que xa levamos 1 hora e 58 minutos, así que moi rapidamente. O maletín ese non iría a outro sitio, dixo Adrián. Alex Corradeira dixo: sei que non analizades, pero o xogo con Barro acabase de meter segundo, ascenso directo a primeira e semis da Copa contra o Porto Novo. En Pollo non se fala de outra cousa. Ollo co Atlético. Sí que analizamos. Sí. Con Barro eliminaran cuartos ao Vilalonga. Sobre todo analizamos cando ficharon a Silva Tomiño, que o sacaron de... O Lobo Silva, o ex do Coruxo, que o sacaran de veteráns pagándolle unha boa pasta para disputar os playoffs e despois perderon igualmente. En fin. Pero tamén o analizaremos cando comecen os playoffs, que aí analizamos todo nos repasos de actualidade. Por suposto. Dani Ramilo, ao final non puxestes os vídeos de arbitraxe do Umi Atios, que malandros. É broma, entendo perfectamente. Gracias de todas formas, encántame o vosso programa. Gracias a ti por acompañarnos. Efectivamente, era xa demasiada polémica. Ao final, no grupo tamén se lía bastante co tema do Atios, era mellor non darlle máis boliña, así que, bueno, que mande o fútbol e que piten os colexiados. Estamos un pouco cansos de traballar, somos un pouco vagos, tampouco. Tamén é verdad. Porque eu tiña que sacar o Miatios, o Estradense, Somozas e dixen, bueno, voume fumar estes dos partidos. Efectivamente. E pechamos coa mensaxe de Freddy que dixo: boas amigos Anxo e Antón, os meus ídolos radiofónicos. Onte tiven o privilexio de asistir ao encontro que enfrontaba o Gran Peña de Balondras, dous equipazos que xogan a un fútbol ben bonito. Pero apareceu Lucas Camba para aproveitar a calidade que atesora nas súas pernas, liala e de que maneira, 2 goles no minuto 90. Tamén quería aproveitar para mandarlle todo o ánimo do mundo ao meu amigo Diego Iglesias no Cambados, que están a merecer máis, pero que ao final o fútbol é como é. Moito ánimo para estas últimas xornadas. Unha aperta pros dous, quero vos moito, amigos. Freddy Secas, grazas, amigo. Unha aperta forte. Grazas. Dúas cousas, palabra hoxe no chat, Freddy, todo o mundo. O sea, no chat de YouTube, a posteriori, Freddy. Ou Don Alfredo, como queirades. Ou Don Alfredo. O que queirades. Segunda cousa, esta fin de semana vémonos traballo venres, pero non fago ningún partido de fútbol galego. O sábado traballo no Arenteiro e o domingo no Berga Unión Deportiva Ourense. Búscase plan para domingo pola tarde. Ollo, que partido queredes reel, ollo, Se hai algún ascenso, eso é moi de Rafa Skrig, eres moi tiktoker últimamente. O Arousa Boiro tamén me gustaría. Se hai algún ascenso tamén me gustaría. Búscase plan. Se non xogo eu, que non sei a que hora xogo. Se xogo sábado ou domingo. Entón, pouco máis. Mañá, rapaces, que me levanto a 6 da mañá. Vémonos. Campañó Terceira Galicia. Puenterneras Soutomayor. No, están os plans, cuidado, Pois o programa é unha merda. Nada preparado, os tipos non fan nin media. Invitan a 4 colegas e cando non queren traballar, case todos os luns piden que lle fagan 11 a xente metendo 6 colegas. Pero bueno, o resto todo ben, son boa xente. Grande Ahora vou ir para mañán. Pois vamos xuntos. Ibas ti, porque eu teño o Bergantiños. Pois irei. Pasa que non me podo quedar a ver o inteiro. Claro, non chegas. No. Vai marcar el Reino 94, por lo tanto. Pontevedra ve Porriño. Din por aí. Foi o que che dixen, Pontevedra ve Porriño. Ves a Bergantiños? No. Por lo tanto, o Compos en Somozas ás 5 da tarde, non o descarto. Sería toda a presión do mundo se que gañar Ousa para Compostela. Cuidado, Non o descarto, pasa que Somozas e que Carballo están a tomar por culo, logo Somozas para Santiago. Está a gasolina moi caro, que xa rematou a guerra, non sei se sabíades, pero non baixa. Non rematou. Estaba buscando eu en Primeira Futgal se pode ascender algún equipo esta fin de semana, pero en principio non. O Berín, pode ascender o Berín. Claro, e chego de Carballo a Berín no avión de Escotet, porque outra cousa non creo que
Bueno, no, realmente non pode, porque está o Córgomo, hai que felicitar o Córgomo, que se meteu no seu primeiro fase de ascenso preferente. Parabéns ao Córgomo de Vilamartín. 66 puntos, segundo clasificado, 71 o Berín, na primeira futsal grupo 4 de Ourense. Non sei o Matamá, a ver o Matamá. O Matamá, o Marín... No, porque están a 2 puntos, o Matamá creo que se meteron a 2 puntos. Ribadumia 78, o Marín 77. Como vibra, como vibra. 10 de maio, Ribadumia Marín, penúltima xornada. Cuidado, ese hai que ir, ese hai que ir. Matamá 72, Xumil de Pontería 70, con Candy Candiño que non para de marcar goles. Cuidado. Entre sí. Cándido Casal, leva 26 goles en 29 partidos. Cuidado, Non xogarán entre sí, non? Non xogan entre sí, non. Hai un Xumil de Ponterías Mos e un Atlántida Matamá Vila do Corpus. Na primeira futsal grupo 6 está espectacular co ascenso. Secho entra polas Somozas cagado como gaño Arousa mañá. Somozas sí que é lonxe. Eu creo que podemos pechar aquí, Sí, pero estando en Carballo, igual é o que máis me compensa, porque na preferente norte hai moitas cousas de mañá, hai un sofán de Umbría, pero tampouco realmente hai moito que tal. Entón, non sei. Xa decidiremos. Que mago de Arousa, non me ese partido. E o de Teo co Cacheiras e Calo. Tamén. Cuidado. A Irizana pode ascender no grupo vigués da segunda futsal. Non che convence, non? Sí. Segunda futsal grupo vigués, Irizana. Na Irizana xoga Don Arturo Estevez. Vémonos. Vigo. Aitor Costas Ferreira do Guillarei, 65 goles en 32 partidos. Onde está Guillarei? Sí, gracias por culturizarme diciendo que están Tui. Por supuesto.